su acor. Nel brazo día todo paró. Ardemos hoyos, necesito emoción. Coma saída, mañana licor. Salta. Silencio que brota, a vida en bancarrota, a vida en bancarrota. Otra página morta, escribí la posata da última nota. Al viscar la saída, mais eu non quería mover esta lona. Ferido, pero non vencido, decido ser o meu propio inimigo. Imagina que estou a imaginar a vida vestida de morta. Fundido, fundido, prohibido, pero non vendido. Imagina que estou a imaginar esta festa. Llamando a tua porta. Despertei entre paredes, florecei malas ervas desta puta mente. A noite engarda. Percorre cada metro do meu propio ser. Otra página morta, página morta. Página rota. Otra página morta.
Moi boas a todos, que tal, como estamos? Moi boas, Lendi. Que xa andas por aí, cavaquiña, que tal todo? Como vai? Canto tempo, madre mía, botábase de menos, botábase vos de menos. Isto teño que colocalo ben, para. Deixa-me colocar isto ben por aí. Que ainda ando facendo pruebas co novo setup. Que tal todo? Canto facía que non me metía, meu? Unha semana. Facía unha semana xa. Dios, parece que foi ainda. Para. Aí, para que senón non se ve. É que ando facendo pruebas, porque cambiei un pouquiño o setup, e ando facendo pruebas, e agora creo que xa o teño guai. Que tal? Como foi esa semaniña? Que tal todo? Eu aquí, como vedes, pois eso, facendo algún cambio un pouco, pero bueno. Sí, eu intentei, no. Intentei exhibir algo mellor, pero bueno, tampouco podo prometer moito. Estou probando hoxe un pouquiño tal, eu creo que quedou algo mellor, pero bueno, seguirei intentando melloralo. A verdade é que mal día, porque cadrame co partido do Breogán da Copa. Temos aí uns competidores moi tochos. Pero bueno, intentarémolo. Nada, hoxe, como xa sabedes, deixa poñer por aquí. Hoxe, como xa... Parece máis por aquí, non? Como xa sabedes, hoxe temos presentación de disco, verdade? Con un directo que me fai bastante ilusión. Non sei como quedará ao final, pero fai bastante ilusión. Que é ca xente de Arritmia. Da túa terra, Óscar. Que tal, Óscar? Que tal? Xente da túa terra, xente de Lugo, que xa me avisaron que hoxe van estar con un ollo ao Breo e con un ollo aquí, porque hoxe é partido importante para o Breo. E a verdade que me fai ilusión, joder, porque foi un grupo que descubrín aquí con vos. É deses grupos que descubrín aquí con vos, que me molou moito. Joder, pois... Telos por aquí? Si, é que os avisos do Discord van... Os avisos do Discord van ao seu rollo. Son de lujo, sí, son de lujo. Eso, fai milo porque, joder, conocínos aquí. Eu sei que hai moita xente... Son, sí que son. Eu sei que hai moita xente como a min que os descubriu aquí. Foi un grupo que me molou que facían tal. Joder, telos aquí con nós presentando, aparte presentando disco, sabes? Presentando disco, que de feito vou poñer agora, porque acaban de sacar fai unha hora, acaban de sacar a súa nova canción. O sea, acaban de presentar unha canción fai media hora. E 9 minutiños van a estar aquí, o sea, pareceme brutal. Vou poñer por aquí a nova canción. Eu ainda non a escuitei, o sea, vou a escuitar canda vos. E a ver que tal. Furacán. Perdón. A ver se vai YouTube. Por que non vai YouTube? Pois aquí non me vai YouTube, vaime no Chrome. Pois poñémolo no Chrome. Furacán, a ver que tal.
Joder, para. Ahí. Joder, temazo, ¿eh? Está guapa, ¿eh? O vídeo está guapo, ¿eh? Está chulo, sí, señor. Mola, tío, mola. Mola moito, eh? Que tal, Dani? Mola moito, eh? Mola moito, eh? Mola moito, moito. Recién estrenado fai unha hora este tema. Impresionante. Tú ves un mal día, Dani. Joder, pois ánimo, tío. Moitísimo ánimo, espero que te anime un pouquiño este directo. Que tal, Utsa? Que tal, como vai todo, pichón? Moi boas. Moi boas todos. Moi boas a mamá. Señor Barreiro, Copinza. Bendita sea, señor Barreiro, moitísimas gracias polo follow, benvido ao canal, a este medio renovado canal, porque estou estrenando un pouquiño o que eu, bueno, a parte de atrás, estou estrenando aí un pouquichiño, non vai ser a definitiva aínda, pero bueno, máis ou menos vai ser así. E eso, este é o último tema que acaban de estrenar fai unha hora, Furacán, e a verdade é que mola a tope. A min molome. O orgásmico con Ayuso, Casado e aceitunas. Si, sí, no, o do PP, cuidado. O do PP, cuidado. Pois nada, xa temos por aí máis ou menos todo preparado. Quédame facer a chamada. Así que dádesme un segundiño e empezamos. Vamos allá. Vou silenciar un pouquiño. Vou silenciar un pouquiño isto. Déxame cambiar isto por aquí. Rode. Vale, isto por aquí. E iniciamos videollamada. Isto por aquí, a ver. Moi boas. Escoitasme ben? Perfecto tamén. No directo ainda non se está escoitando ainda, O sea, vou avisarche cando se estea escoitando, nin se está escoitando, nin se está vendo ainda.
Aviso aí por aí, mentre se conecta Carlos, que xa me dixo que estaba. Sí, home, de que non. Claro que sí, joder. A ver se me ven este por aquí. Listo cando queiras, así que imos aquí, añadimos a Carlitos. A ver se anda Carlitos por aí. Eu non podo quitar a miña cámara de aquí. Que tal, pichón? Estou mirando como poder quitar a miña... Quería quitar a miña cámara, meu. Vale, pois mira, eu creo que vamos ir así e vou recortar isto por aquí. Nada. Sabes o que pasa? Que eu, se fora como aí vai, a tuver aquí os editores, pero non teño esa sorte. Nada, pois agora xa vimos por aquí. Nin tan mal, Vamos allá. Estades dentro, así que... O sea que ahora non podo dicir nada malo, non? No. Cajo en Dios. Benvidos, moitísimas gracias por estar por aquí, Carliños, que tal? Dios, por fin che teño, meu. Que tal, por fin, Despois de un ano reventándoche o chat, aquí estamos. Pois non, moitas gracias por terme aquí. Nada, meu. Edi, que tal? Alberto, como estás? Aquí estamos, de celebración. De celebración, como ten que ser. Sí. Joder, como cambio o grupo, mi pei, Non sei que fichamos, tío. Pois nada, fixen aquí un pouco o caneco, porque, bueno, queda un pouquiño pequeniño, pero, bueno, eu creo que se vos ve guai, a calidade... Eu teño aquí aberto ao lado, a calidade está ben, así que nada. Ok, vou abrir o canal aquí ao lado tamén. Nada, antes que nada, pois eso, joder, benvidos ao Fieiro, a verdad que é un gustazo teros por aquí, inda que parece que non. Bien hallados. Un placer para nós. Claro. Un placer para nós. Hostia, vou abrir a ventaniña, a ver se me vexo cara de moi, non? Sí, eso é o que estaba facendo eu, abrir a canle a ver como se ve. Se non, escóndome debaixo da mesa. Vale, non vos está entrando ningún ruido raro, non? Teño todo muteado. No, está todo guai, está todo guai. Sí, o vexo. Espera, non que me meto en bucle, para. Bucle, Sí, bucle. vai salir seguido. E ainda por riba teño un Xiaomi que me peta o sonido, sabes? En plan, eu estou dando, tío, e peta, e donde para baixar non se baixa, teño que tapar así co dedo, sabes? Hostia. Pois nada, que tal? Como vai todo? Antes de nada, pois eso, presentádevos para os tres que aba pola Galicia que non vos conosan. Quen é Carlos, quen é Alberto, quen é Arritmia? Primeiro que empeza o jefe, O jefe, non? Quen é o jefe? Pois eu son Alberto, e que son a voz e a guitarra da Arritmia. Nada, que vimos aí de sacar un videoclip que vos pasedes aí polo YouTube a deixar unhas visitas e uns comentarios. E aquí o amigo Carlos que o que nos vai a vir a tocar as guitarriñas, as que non sei tocar eu, vai nas vir tocar ele. No. Eu, en realidad, piña aquí a bailar, pero ao final dixerme, guau, tío, pa bailarín non das, daquela vamos che fichar pa tocar a guitarra, porque por menos... Ollo, que de bailarín, cuidado, de bailarín... Ai, pois facíanos falta algún, De bailarín facía falta, pero eu fixen o non des castellano, ideas, tío. amigo. De bailarín a la fun. Non digas ideas que... A la fun. Como? Pero claro, eu...
Arritmia nos descubrimos aquí no directo xa fai tempo, en plan, que unha vez poñemos así música e cancións e tal, e xa fai tempo que vos viñamos seguindo, pero como foi isto da incorporación de Carlos? É unha cesión con opción a compra? Como é eso? A ver, que ver. Estamos sin contrato, está en negro, rapaz. Tan negro. Esto en prueba. Se dijo algo feo, chímpame. No, carallo. Bueno, eso Claro, que che conta Alberto, joder, porque eu aquí veño de fora, tío. A ver, nos somos un trío de sempre, pero nos directos sí que nos molaba levar un guitarra máis para que soe a cousa máis contundente e tal. E ata agora estábamos viña con nosa directo e Vidá tamén a mala testa a facer un temiña Miguel Duarte, foi guitarrista de Ruxe, supoño que coñecedes. Pero bueno, ele está agora con milleiros de cousas, entre outras, pues, con todas as gráficas das tanxugueiras, así que imagínate o chollo que hai aí, non? Entón, claro, non tiña tempo para tantos proxectos e tal, e tivemos que buscar. Eu aquí ao fichaje tiña medio junao xa por Instagram e demais. Eu xa vía que el, o que subía non tiña nada que ver con nós, sabes? Eu vía que subía movidas de pop, de jazz, pero que a primeira vez que falei con el, dixen a min é que me dá igual o que toques, se a min mola a música en xeral, o sea que se te apetece, che mola, probamos e por adiante. El tal hai un par, fixos así o remolón un pouco, sabes? Como cando lle pides para salir a un rapaz ou unha rapaza, sabes? Fixos aí a de, bueno, me lo tengo que pensar e tal. Sabes a mítica de te paso con mi representante. Hola, soy el representante. No, pues a mí realmente fixo moita ilusión porque, joder, inda que non o mostrei así moito en redes, a música metal, o rap e todo eso é unha movida que me leva acompañando toda a vida desde que son chaval, desde que teño uso de razón veño escuitando este tipo de música. É verdad que eu veño primeiramente de ser jaiteiro, despois paseime así un pouco ao lado oscuro co jazz e co folk e co indie, co pop e con todo eso, pero joder, o metal sempre foi un estilo, digamos, que estuvo aí presente fijo, en algún móvil tiña música metal. E joder, é moi guai porque a última vez que toquei metal fui cando tiña, que sei, 10, 12 anos, sin camiseta, no jalpón dun garaxe, digamos, así, facendo ruidos todos, e de repente pasas a tocar con peña super... O sea, de repente non, o sea, hai moitos anos de estudio e todo eso, pero o último contacto que tuve con metal foi eso, de ser chavalíns a tocar con esta peña super pro, que ti vas aos ensaios, tío, eu estou super encantado, tío, porque eso, chegas aos ensaios é peña super profesional, que ten unha de curro en riba, que, o sea, non vos dá a puta olla, que eu valoro moito eso porque estou no seu lado moitos anos e sei o que cansa, sei o que jode, sei o que hai que tirar, e pareceme increíble, tío, estar nun ensaio e que sone todo, que a peña leva as cousas estudiadas e que teñan unha ilusión, eso é unha puta ida de ollo. Ir ao ensayo sin estudiar, me cago en Dios, eso sí que non, O mítico de estar con xente que sepa traballar da justo, é o mítico. É que é unha ida de olla, e sobre todo o que dicía Alberto, tío, a mí cando me pasou o disco, fai uns meses, a min, por un lado, dábame medo, porque ao final meterte nun grupo ou formar parte dun grupo ou traballar cun grupo é como, eu que sei, meterte nunha relación de cero. Entón ti tens que conocer a xente, non é o mesmo que vos conocer de fai anos de segilos, que dixo, joder, eu agora estou nun mood de pegar cabezazos, tío, pero vai, o sea, non ten nada que ver co mood, sabes, en plan... Se comen murciélagos, estos heavy. A mí faime mogollón de coña o de metal, que todo o mundo dio de metal, non? Porque como nos deron os premios Martin Kodak por metal, pues tal. Pero eu de metal, sabes? Eu vin estos días, cando íbamos subindo cancións, YouTube fai mixes, non? E vin unha canción meteuna en un mix de hip hop, outra meteuna nun mix de electrónica, outra meteuna nun mix de rap, de metal, perdón. Entón, tampouco... Joder, metal, a ver, tampouco somos aquí Iron Maiden, ni moito menos, sabes? Somos unha banda de música, tío. Eu, de feito, ibache decir que eu... a primeira que eu escutei vosa, que me pasou... Eu, de feito, non sei se me pasou o Toxo Rabodo, que está por aí polo chat, creo que me pasou el. Fui a que tendes con Rebelión de Inframundo. Sí, a Forza da Razón. A Forza da Razón. Bueno, cousas saberá o que me viu algunha vez, ti non? Eu, cando poñamos música aquí, pois era, sobre todo na cuarentena, as tantas da mañán, con licor café de por medio, bueno. Como ten que ser. Eu,
Eu son che O curioso, pub de Fieiro. o pub Fieiro. De Fieiro. Fieiro. Eu son un ignorante da música, pero eu escuitei esa canción non o podo gravar porque claro, hai alcohol e eso todo borro. Pero eu o primeiro que dixen foi Linkin Park. Cho Sí, xuro. eso é repetido. Mira, Xo xuro, outro día resulta que un tipo, un mexicano que fai reaccións a vídeos de grupos e tal, reacciona a unha canción nosa, Espertei. E o tío parou o vídeo, sabes, fixo de Spacebar e dixo Linkin Park. Pero, a ver, Eu dixen, cho é xuro. que a referencia para nós é, o sea, Linkin Park é unha das bandas da nosa vida. O sea, eso está clarísimo. Medramos con ela e, joder, para min é unha das bandas da miña vida. Tía, para min é unha honra que te caga, sabes? Porque normal é que te queiras soar a Linkin Park e que acabe soando a Marea, sabes? O sea, é que é jodido. Si non son as amarelas, bueno, Sí, bueno, si realmente somos a Linkin Park, para min é un orgullo, o sea, Eu estaría ese, increíble. o sea, Sachio, non teño pruebas porque teño que borrar todo. Cando acabo de emitir eses días teño que borrar todo. Pero díxeno tal cual, isto é Linkin Park en gallego. Despois é verdad que así o máis escuitando máis cancións, sí que é verdad que hai variantes, é dicir, as vosas cancións non son todas iguales. Pero esa en concreto, aparte que, joder, estaban Nervo rapeando, Tiga voz fuerte, con electrónica, que era en plan, viva. O sea, é que a mestura así das guitarras afinadas un pouco grave, con electrónica e con rapeos ao final, pues sí, claro, tiras a Linkin Park. Eu tirou aí a Linkin Park. Deixame antes de continuar a agradecerlle a Varo que vai facer unha raíz de 12 participantes. Moitísimas gracias, Varito. Benvidos a todos. Aloha. Non sei que estaba xogando, pero espero que non acabara en raparte algunha parte do corpo, porque este chaval, para quen non o conosa, leva 6 directos e en 5 rapouse partes do corpo. E cantas se quedan logo. E cantas se quedan, moitas máis non quedan, Ou senón moi peludo, Porque aquí en Twitch, como se vexa unha pirola, hasta luego. Quédalle unha Hostia, ceja, cuidado, dime polo chat, que lle queda unha ceja. Quedalle unha ceja, hostia, tío. Pois eu ainda me veño a rapar a ceja outro día e non sei se ve un pouco. Igual non se ve moito. Ai, sí, hostia, vaya aquí. Fixen aí unha cafrada. Fajodes en cafrada, sí. Falando se cuida la estática, Bueno, a ver, non hai contacto, non? Un día podo desaparecer co pelo lila, non? Ou unha cousa desas, ou Bueno, aí. aquí A mí o que me gusta é o que me gusta moito desta empresa, tío, que danche libertad mentres ti, sabes, mentres ti respondas e tocas as notas no sitio, ahora, como empeza a fallar, pues hai que verlo, non? Claro, aí Aquí xa... che vou dicir como te tens que peinar ou que? Mira, sorprenderías que me teñen dito no mundo. Home, non veñas en bermudas a un concerto, joder, pero bueno. A min, falando, Miguel, do que dicías antes, de bandas así referentes tal, é unha das cousas que a mí me gusta remarcar moito, porque, joder, moitas veces pasan o repertorio dos grupos e tal, e digo, joder, está guai, tal, non sei que. Pero a min é a primeira vez na miña vida, teño 25 anos, que cando che pasan algo que ti sabes que vas a tocar e cando tocas que o pasas guai, sabes? En plan, non é que xa que o pases guai, que eu se non estuera en Arritmia consumiría este disco moitísimo, sabes? Porque é como un estilo, sabes? Unha produción que me chama moito nesta última época e fai moita ilusión en plan poder tocar algo que escuitarías como público, sabes? Claro. O sea, é unha ida de olla, sabes? E que todos os putos temas, é o que lle di moita peña en YouTube, tío, todos os putos temas en plan, pero vamos a ver, cal é o single, sabes? En plan, cal é o seguinte tema máis guai? O sea, son todo temazos, ou como vai aquí o conto, digo, pues xa que non sabes cal odiar, sabes? Porque non hai, non... Si é o que tío, o sea, eu fonos escuitando é que é o que diste, en plan, cal é aquí o... Hombre! Mira que anda aí. Así que no grupo vai haber dous cans. Ajá. Vai haber dous cans, vai haber dous cans, sí. Andando. Pero é tal cual, porque, joder... Eu ainda onte estaba, dixei antes Alberto por Instagram, tío, hoxe non me dou tempo a estudiar, pero onte estaba tocando e xo, hostia, que ganas tiño a puta mala testa, tío. E se teño ganas, non me imagino eles, sabes? Que claro. Pero que, sabes que pasa, tío? Ao final, o sea, o rollo da pandemia foi unha putada, para todos, pero ao final eu dime conta de que moitas veces aquí as bandas galegas o que non temos é tempo e infraestructuras, porque, joder, nós ao final cando sacamos unha canción ou cando tocamos un directo, estás te medindo as pirolas con xente que vai con equipos de
30 de producción de 30 persoas que traballan nun disco durante 8 horas ao día durante 2 anos con ingenieros de son, con produtores tal, e ao final tipo está a facer un disco, eres 3 tíos facendo un disco, sabes? Entón ao final tendemos a apurar, a intentar sacar as cousas rápido para que no seguinte verán te chamen de outro festival e demais. E a pandemia de repente foron 2 anos de decir, hostia, vamos a facelo como se fóramos profesionais, sabes? Claro. Eso sí, casi morremos no intento, eu casi morro no intento, porque eran 8 horas de curro e xuroche que hubo épocas de 8, 10 ou 10 de curro na música, sabes? De desquiciarme da cabeza. Pero ao final, cando rematas, dis, hostia, non, entón, os daqui, se temos tempo e se temos tal, igual non somos tan mancos, sabes? Tan mancos, non. E joder, e estáse vendo con peña como Tanxugueiras, tío, que, claro, e despois plataformas, e que non é unha cuestión da ritmia ou tal, é unha cuestión de, aquí cando triunfou a música galega, cando o Xabarín pinchaba todos os días 10 grupos galegos a todas as putas horas en prime time. Cando pasa iso agora? Pasou agora con Tanxugueiras, porque elas o labraron por si mesmas porque teñen un talento descomunal e as puxeron en prime time. E mira onde van, sabes? Pero que despois o resto do ano, aquí que hai? O sea, refírome a radio televisión pública. Sí. Onde están as, o sea, como Dominicano, Panorama, sabes, 4 historias destas tal, pero onde están as bandas? Non hai bandas aquí. Non, o que pasa é que hai que empurrar de todos os lados. Entón, claro, é o que di Carlos, sí, o disco todas as cancións para min foi jodido elegir cal era o single, pero por qué? Porque igual tiramos 20 cancións, pero que nun estado normal ti non podes tirar 20 cancións. No. Porque non tes tempo, nin vida, nin sabes, non che dá vida, non podes comer diso. E probablemente leves, sabes, 3 temas que sabes que son de recheo, sabes, que dices, me cago en Dios, a ver se eu podo cargar rápido, tío. Xa, que eso é así. Pero que a industria é o que te obliga, sabes? En plan, acabas este brand de bolos, imagínate, e xa tens que estar pensando no siguiente bolo. O sea, no siguiente disco para presentar en xaneiro ou febreiro para volver a ter máis bolos, sabes? Claro. Sí, pero eu vexo que últimamente pasa en todos os lados eso, porque na industria do xogo, antes cando eras chaval, e vos vivistelo ainda máis, que antes os xogos tardaban 20.000 anos, sabes? Ahora o Call of Duty saca un xogo por ano e así va un xogo, sabes? Feitos unha puta basura. Sí, entonces, estamos un pouco na sociedade esa de... Consumo rápido. Ahora. E se non che dan tempo a traballarlo, non vai ser unha boa materia prima. Pero nos dades cuenta deso? A ver, non quero tampouco desviar moito tema fora, porque, a ver, isto que eu quero... desvío que queiras. Que se fale disco e tal. Pero non me parece un claro exemplo desto o que está pasando, por exemplo, ahora cas series. En plan que durante 12 días 46 millóns de personas falan da mañán á noite de El Juego del Calamar e aos 14 días acabouse e ven outra serie que virá a ocupar o mesmo sitio. Ahora pasa cada... E aos 12 días cambiamos outra vez e ca música é un pouco parecido. A música ainda máis, sabes? Porque petas un tema un día e o sea, igual non siguen o artista, sabes? Siguen ese tema. Consumo rápido, tío. Sí. Eu desde que vin que en Netflix ponían a opción de ver en por 2 e en por 1,5, o sea, de subir a velocidade dos capítulos, pero en que puto mundo vivimos, tío? Sí, eso existe en Netflix. E en que puto mundo vivimos que unha persoa está collendo a obra do autor que, joder, cando faz unha serie ten uns tempos, as músicas teñen uns tempos, as conversacións teñen uns tempos, e que chegue o que vai consumir e lle dé ao doble, sabes? É que en que puto mundo vivimos, sabes? Solamente para verlo máis rápido, joder, tío, calma, sabes? Calma, disfruta da puta arte, que ao mellor facer esa película, ese capítulo levou meses, e ti vai a consumir en 15 minutos por non consumilo en 30, sabes? E que estamos nese mundo de pum, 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 e ao final é o que ocorre, joder, e coa música pasa exactamente o mismo. Estamos nunha competición de a ver quen saca máis sinxelos, de quen tal. Mira, si respiráramos, tío, si puxéramos infraestructura e lle déramos tempo a artistas que hai aquí, se cagaba, sabes? O sea, ti dalle tempo a Rebelión do Inframundo, dalle tempo a Son da Rúa, dalle tempo a Nao no seu momento, dalle tempo a infraestructura a Tanxugueiras. Temos moitísimo aquí, joder, Boyanca Costova, que, a ver, non quero dicir máis porque me vou deixar algún e se me van a chinar, sí, no, pero sei o que te refieres. Eu, de feito, pois, mira, enlazando un pouquiño pois, co que di Davinia, non? Que en plan, estamos escuitando en Lanzarote, que Davinia é unha chica de Lanzarote que está intentando aprender gallego, pois, por aquí. Genial. E a mí mola moito cando poño de noite temas, porque eso, de noite, a ver, eu aquí pide todo o mundo todo e pónse o que se pida. Pero aquí de noite escuitábase moito na pandemia, pois eso, o que dis ti, Rebelión escutámoslo moitísimo, Son da Rúa moitísimo, Nao moitísimo, hasta Anxos moitísimo.
E moita xente flipando, en plan de... Guau, pero estes temazos... Joder, a de cultura crítica, que é a de Nao con as tanxugueiras con Non, Son da que Rúa, estas son da rúa. que para min é impresionante. Eu conocina aquí, non sei quen a puxo, en plan, pon esta. E a maioría da xente que estamos conocémola aí. É o que distí. Por que esa canción, ou as vosas, ou a de Rebelión, por que non están en ningún lado, tío? Sabes, que hai un canal de música que se chama Radio Gallego Música, que eu puxen un par de veces que me cadra na aldea, prefiero non opinar, sabes? Sabes cal é a porcentaxe que teñen por lei en Radio Galega Música de poñer música en galego? Era O 30%. 60. O 30%. O 30, era, O 30%. Entón é que xa cho digo todo. O sea, se a radio pública que pagas cos impostos de todo Dios non fomenta a cultura de aquí e a lingua de aquí e se pon a pinchar los Beatles, non me jodas, tío, Claro. sabes? O sea, que Claro. é que pois é que eso é así, pero que ti vas a Cataluña non pasa eso. Ti vaste... Joder, vos nunca vos quedaste descorrollo de que ti cando vas a un festival aquí está petado de bandas valencianas, pero petado. Bueno, pues porque a súa comunidade subvenciona que as súas bandas salgan fora. E aquí valle ti a dicir a Feijóo que che subvenciona un bolo, sabes? Claro. que é así, no, a ver, é a puta realidade. Nos comemos o que votamos, é así. Sí, no, está claro. E é o que hai, joder, o exemplo que decía antes. Aquí é o que dicías tan xogueiras. Ou curras a topa tope, tes suerte, tes o momento, e tes... Sabes, é que tes que alinear moitas cousas. O de Tanxugueiras sabíase, sabíamoslo todos. Solamente facía falta que tiveran unha rampa. Porque eu lembro a primeira vez que as vin, tío, compartimos un festival, non me acordo agora mesmo onde era. Sei que compartimos un festival e tocaban elas antes que a nós. E, joder, foron 3 rapazas cunha pandereta e había un guitarrista, creo, sabes? Eu nunca na miña puta vida, xúrocho, o sea, eu vin milleiros de concertos e toquei moitísimos. Nunca na miña puta vida vin a 3 persoas afinar desa maneira encher así con voz e nada máis. Na miña puta vida. Joder, lembrome que, mira, que eu non escoito tradi nunca e tal. Cheguei ali e dixo, outro rollo, tío, outro rollo. Claro, se de encima teñen a Iago Pico que les axuda pues, ca produción, non sei que tal, é un produto impresionante. O que pasa que cando lle fixeron un especial na televisión de Galicia, cando foron a movida esta, claro. Antes los cojones de Mahoma, entendes? Claro. Antes el combo dominicano e la Panorama, pues eso que temos, pues lo votamos, pues ya está. Sí, que Galloso é moi simpático, pero a realidade é que non lle voto a culpa a Galloso, que Galloso ten un programa para o público que ten, non? Sí, pero, sí, no, a ver, pero que hai claro. 24 horas ao día, tío, e o que pinchan na televisión de Galicia, o que poñen na televisión de Galicia, ao final, bamboleo, orquestas, non sei que, bueno, pues veña, pa diante. É o que temos. Si queremos ir con eso, pues adiante, xa está. Sí, pero despois non choremos. Sí. Pero con todo, ca música, ca produción gallega, temos un problema serio. Moi serio. Pero, volvendo un pouquiño ao disco, eu estou mirando que, por non darlle paus todos a gallega, estuvestes a semana pasada, fui no Zigzag? Sí, Steven eu a semana pasada no Zigzag. Sí, joder, sempre hai illas, sabes? Sempre hai xente... Sí, no, pero me refiero que do pouco que se... Porque eu pensei que era máis largo, vino hoxe pola tarde, foi bastante cortiño, pero sí que me quedei co tema de que este é un disco que fixeste desde os 3 na casa. Sí. Eu na casa fajo empanadas, non fajo discos. Como faz un disco na casa? A ver, isto ten matices. A ver, para empezar, o Álvaro noso bateira vive do audiovisual e é un puto crack. O sea, non é que collamos e nos poñamos 3 persoas calquera e tal. Ele é un puto crack, xa para empezar, non? E despois, o normal é que fóramos a gravar onde temos o local de ensaio, que é un Monterroso, ali Álvaro ten un pequeno estudio, normal que fóramos a gravar ali, pero pillou-nos a pandemia. Claro. E cando nos pillou a pandemia reformamos moitísimos discos. E eu gravei nesta habitación as guitarras e as voces. O sea, aquí a miña esquerda teño un armario. Abrí un armario, forreino con mantas. Eso sí, con un micro de 2000 pavos que me prestaron, sabes? O sea, quero decir, o material era bo. Pero que si tes o talento por medio do produtor e podes conseguir o material, pois ao final, pois con ese PC que ves aí atrás que ten 11 anos, claro. Unha guitarra, unha pedaleira e uns micros. A batería grabou na lá e os baixos grabou no so baixista, que sin máis. Conseguir unhas boas grabacións profesionais só depende de ter bo material, sabes? Tampouco é nada de outro mundo. Outra cosa despois é claro. que o tío que mezcla e o tío que tal sepa onde poñer as cousas. Cal é a ventaxa?
que cando fas tío teu, botaslle un tempo que non lle bota na vida un estudio que paga, sabes? Xamais. É dicir, ti vas a un estudio, cobranche por horas, a mezcla ter que ser rapidísima. Sin embargo, nós, ao mellor, pois, para facer unha canción e para mezclar unha canción ata o punto que nos gustaba, tirámonos 3 meses, pero literal. O sea, non che estou engañando. Igual coa canción que estrenamos hoxe, tirámonos igual 2 meses, 3 meses. Claro, unha canción todos os días, horas. Entón, claro, elevas moito o listón, sabes? Pero claro, eso supón pasarte 2 anos cunha pérdida persoal de la hostia. Eu non tive en vida. Porque eu teño que comer, eu traballo 8 horas de outra cousa, sabes? Teño que comer. Eu e o resto. Falo por min porque estou aquí, pero bueno, ás veces é tiralo, porque ao mellor agora sacas o disco e se queda en nada, sabes? Non o sabes, pero é o que nos gusta facer, é o que amamos e a muerte con eso. E o día que nos cansemos, colgamos a guitarra e hasta luego. Ti non crees que... E aí estarei eu para coller esa guitarra. Para coller a guitarra. Ti non crees que... tendo 2 anos, o que diste, non? Esta canción, que a última que sacastes, 2 meses e pico, 3 meses... queda o listón moi alto para futuras cousas? A ver, eso estás pensando aí xa... Eso está non lo dicindo moita xente, que a ver como superamos isto e tal, pero joder, é guai, non? O sea, quero decir, deixar o listón alto está guai. Sí, no, en plan... E nós temos moita honestidade entre nós. Creo que Carlos o viu así en algún ensayo que veo xa, que se nos temos que dicir algo, decímoslo. E se nos vemos que o listón non o vamos a superar, paramos. Buah, eso está moi guai, Esa é unha das cousas que máis me molan, tío. E que vas a facer? Que vas a facer? A de lo suave, sabes? Que se pasaron os últimos 10 anos de carreira sacando discos de merda. É que non, é así, sabes? Quero decir, a ver, eu podo entender o tema dos suaves porque comían e vivían deso, pero que nós non vivimos deso. Para nós é unha proba de superación e amor polo arte. Se o día de mañá vemos que non hai máis, que as nosas cabezas non dan para máis, pero joder, eu confío. Sí, no, a ver. Además... Sí, dime, Carlos. Perdón. Además, eu creo que isto... o que dicía Alberto, eu creo que non é só unha movida de 2 anos, senón que é unha movida de aprendizaxe de atrás. O sea, ti non aprendes a producirte como furacán ahora do día para mañá, sabes? Eses son moitos anos de formación non reglada de papar horas en YouTube, en masterclass, e ir a gravar igual a locales de ensayo e a sitios con productores e ves que non encontras o teu sonido, entonces ti empezas aí a investigar, claro. E a papar horas, e a compoñer temas e a sacar temas que posiblemente non che gusten. E de equivocarte. Sabes, pero cando Alberto me comentou de, joder, porque é logo, porque é un, sabes? E o que me contaban é que un era o disco que querían sacar dentro de uns anos, sabes? En plan, ahora non estamos no disco 3. Sí. No disco 2 tampouco estamos, pero bueno, xa vai. E no disco 1 é o punto de partida de onde quer salir. E ese eu respeto moitísimo porque eu hasta fai nada e posiblemente a día de hoxe moitas das cousas que compoño e que gravo, dixo, o público pode dicir que está moi guai, pero ti sabes que non é o que quer sonar, sabes? Pero sin ese camiño donde ti sacas algúns temas, algúns singles de merda, gravados de merda, con micros de merda e tal, non vas a chegar nunca, creo eu, ao punto onde chegaron eles. O sea, eso... Isto é un tema que eu falei quizáis fai 3 anos ou por aí, fun a ver a Nao aquí a Coruña, na última xira de Nao, 3 anos, 4 anos. Cando rematou o concerto, joder, fun a saudar tomei unha copa con Gus, o guitarra, e el contoume isto, basicamente, díxome, que me lembro mogollón de eso. El díxome, insistir, tío, sabes? Nos estivemos 8 ou 9 anos sin comernos nada. Claro. Insistir, mellorar. Entón, ao final, tes que equivocarte moitas veces, tes que sacar moitas veces cancións que non molan, tes que poñelas nun directo e ver con cales a xente reacciona con cales non, e tirar por aí. Nos, cando falabas antes da que facemos con Rebelión, da Forza da Razón, sí. Nos a primeira vez que tocamos esa canción en directo xa o vimos. É que non fai falta outra cosa. O sea, sabíamoslo. Empezabas a canción, a peña poñese a facer un puto poco. Sabes? Claro. Entón, ti non necesitas... É que non necesitas nada máis que ver como reacciona a xente coas cancións para saber cal é a canción e cal non. E a raíz de aí tes que tomar nota e intentar tirar por aí e mellorar. E tes que equivocarte un mogollón de veces. Porque nós non temos un produtor que nos diga estades vos equivocando, sabes? Nós non temos un tío que sacou 400 discos e que che diga estás equivocando. Non, tes que equivocar ti. Claro. Equivocarse non é malo. Non hai nada na vida. O sea, que teña medo a equivocarse que non faga nada, porque é así.
Jode un pouco cando... Porque, por exemplo, eu vouche preguntar a ti, Alberto, deste disco, se tes aí unha nena bonita, se tes esa canción que dis ti, Dios, esta quedoume meu, esta claveina. E tamén che quería preguntar, jode moito cando tes unha canción desas que dis ti, que esta é de 26/10, esta é mallada. E che ven a xente e che di, joder, pois a boa é a outra, meu, a boa é Espertei. Que vai ser a de Planeta Alerta? Boa, espertei, ti, me cago en Cristo, que estou eu aí, cabiña. Tes aí a tua preferida. Sabes que pasa? Que normalmente a tua preferida é que prefira a xente. Que os gustos non son tan distintos, sabes? Home, hai xente que lle gusta igual unha canción por estilo, non? Unha que é máis cañeira que outra. Pero as cancións boas, tío, as melodías boas, sábelas ti. Ti daste conta. Mira, para min a preferida é que sacamos hoxe. Iba a dicir, cal é a tua preferida? A doxe? É que sacamos hoxe, Furacán, sí, sin dúbida. Deixámoslo por ao final a propósito. Porque nos... A ver, joder, podome tirar o moco de falsa humildade, se queres, pero non sabíamos que o disco era potente. Non sabíamos que había 3-4 cancións, Carlos sabe, o que sabemos desde o principio, sabíamos que había 3-4 cancións que iban a petar, que iban a molar. Pero decidimos deixar a última por ao final porque molaba empezar con algo potente, con un videoclip potente, e que a xente pensara, isto xa soltaron a bala e o resto vai ser merda. Claro. Logo ao final sorprender, non? Pero que hai cancións, esta canción concretamente, esta e Espertei concretamente, partiron dun retrouso nunha guitarra acústica. Eu, cando saliu esa melodía, e esa melodía non saliu en 5 minutos, nin en 10, nin en 2 semanas. Esa melodía foron estudiadas matemáticamente nota a nota. Entre Álvaro e eu, analizamos nota a nota, movimos en MIDI cada nota da melodía e puxémoslle unha sílaba a cada nota, o sea, foi un puto traballo enfermizo, de putos tolos, pero cando na acústica esos retrousos sonaban, sabíamos que o resto era aderezo, sabes? O sea, entonces ti sábelo. E eu sabía, e Carlos sabe, antes de sacar o disco falamos, eu sabía que Espertei e Furacán eran as cancións que a peña se llevan a quedar, porque, joder, os gustos non son tan distintos. Despois, a veces, autoengañaste. Sí que é verdade, porque polo xeral faz unha boa e 15 malas. E ás veces dices, como mola esta, e ti mesmo sabes que non. Sabes que non, e dices, bueno, como a fixen e me tirei aí 2 semanas fozando, pero sabes que vendela non se pode falar mal dela. Claro, non, sabes que non. E ti sabes cando sacas cosas boas ou non, o sea, ti podes te engañar o que queiras, pero non. Entón, nin sei que vir moi abaixo cando as cousas non saen, nin tampouco virse moi arriba cando sabes que tes algo moi bo, pero nós deste viaxe estábamos moi convencidos con varias cousas. E por eso botamos o esforzo que botamos, porque sabíamos que había material. Si superamos que fora unha merda, non nos tirábamos 2 anos así. Pero bueno, eso non quere dicir, o sea, que a mí me parece bo, non quere dicir que agora as cancións vayan a voar e que todo o mundo lle van a gustar e que vamos a estar en todos os festivais. Para nada. O sea, eso son cousas aparte. Xa. Non hai 2 más 2, 4. Claro, quero decir, igual ahora está a xente no chat dicindo, pero onde vas flipado se isto é unha puta merda de disco? E terían toda a súa razón para opinar eso, porque... tranquilo que aquí teños ben amostrados, aquí somos todos pro arritmia. Inda que teño o cartel mal escrito, porque non atopo outra H, non sei... Perdín un H. Non sei eu ainda estou aprendendo a escribirlo, non te preocupes. Eu sempre acabo abreviando con AR. Eso foi un erro juvenil, sabes? Que metimos un nome aí, estaba pillado en galego e en castelán estaba registrado en inglés. E agora, cando sacas discos e tal, dis, me cago en Dios. Eu por experiencia personal, vamos dicir que incluso con nombres gallegos, sabes? Eu tocaba nunha banda antes que chamaba Samarúas e nunca na vida, xa fora na TVG, xa foron os teus colegas, nunca era Samarúas. Samarúas, Samarrous, olvídate, sabes? Inda que sexa o nome da calle de Media Coruña que sabe, vancha a pronunciar mal. Chanxungueiras, olvídate, é a maldición non se pode escapar, aceptámoslo. Pero aquí eu creo que está tendo unha recepción bastante guapa. Eu a verdade teño que dicir que a min Espertei era mórame, o sea, a min está guapa, sí. Espertei, bueno, a última vez, escutei non a vez, o sea, sacástela fai 2 horas. Sí, joder. Escutei non a vez, tampouco lle dei. Pero non me donde conta eso, claro, en plan, hostia, claro, pero nós como xa levamos escutando un par de meses, claro. Xa nada, que xa la venen escutando como... Estos hasta os huevos de todas elas. 5 anos. É que eu acabo de puñer ahora por primeira vez, aparte de eso, puxen aquí en directo por primeira vez para reaccionar a ela, e fui, en plan, joder, mola moito tal, pero claro, que eu Espertei levo con Espertei xa a un lado do tempo.
Son, É unha locura. Sí, é unha locura. cada unha ten o seu rollo, sí. E tamén, cada unha tamén ten o seu rollo na letra. Bueno, hai dúas que máis ou menos coinciden un pouco co tema da mente, da enfermedade mental, pero bueno, como que cada canción ten o seu... Sí, Non? claro, a ver, Espertei e Furacán, que a que sacamos hoxe. Sí, é que a de Furacán recordoume un pouco a Espertei nese aspecto. Esas dúas cancións foron feitas na mesma época, sabes? E foi unha época, se te das conta, son xa non quero meterme moito en temas musicais, pero son acordes máis escuros, son melodías máis escuras. E foi unha época que eu estaba, o que che contaba antes, tío, estaba saturado mentalmente porque estaba deixando a puta vida en esto, sabes? O sea, estaba traballando 8 horas intentando sacar e a veces atrancaste porque esa xente que che dio de no, yo me voy a cagar e saco 5 canciones, bueno, pues enhorabuena, pero yo no, sabes? O sea, eu necesito traballar moitísimo, necesito traballar unha barbaridade e ás veces e tal. E chegou un punto que pensei que non, que había que deixar o músico, o disco, que había que deixar a música, que non me apetecía tocar. Sabes ese punto donde chegas ao bueno, non sei se vos pasou algunha vez, pero o que máis che ilusiona na túa vida, xa non che apetece. A min eso pasoume, a metade deste proceso pasoume. Dixen, por qué, tío? O sea, por que estou deixando a vida aquí? Total, para qué? Para despois dar 5 bolos no verán, non sei que, tal e cual. Mira, paro, tío, descanso, vivo a vida, voume a pasar por aí ca cadela e tal. E cheguei a ese punto de petar. Bueno, conseguimos convertilo nesas letras, convertilo en música. Empezaron a sair as cousas adiante, pero foi para mí foi unha época jodida. Nos fixemos un Berkami no que moita peña colaborou, tivemos que cancelar o disco 2 veces, tivemos que cancelar o envío do material 2 veces. Foron moitísimas movidas. É que ser músico como somos nós non é tes que ser músico, tes que ser produtor, tes que gravarte, tes que levar a parte burocrática, a parte da pasta, as redes sociais. E chegou un punto de petar. Entón, esas dúas cancións falan de eso. Pero non porque eu lle quera dar leccións de nada a ninguén, é que eu estaba fodido. O sea, literalmente, escribín literalmente o que pensaba, sen máis. Entón, esas dúas cancións parecense por eso, porque foron nunha época similar. Ao mellor hai que estar fodido para facer boas cancións, non sei. A ver se non hago. Pero sí que é verdad, porque eu, por exemplo, que se chío, que eu aí todo totalmente fora do vosso mundo e todo tal, eu, cando estaba hoxe preparando isto, non é... A ver, a pregunta non é aleatoria, a pregunta isto xa estuve lendo e xa estuve pensando. E sí que é verdade que pensei que en plan, joder, é que eu acórdome cando vos descubrín a vos que ti abres YouTube, das clic, hostia, que temazo. Next, e ao mellor, pois daría 3 días, volvo a dar outra vez a escoitar, tal. E non te das cuenta de todo o que hai detrás, porque é eso, vimos no que falábamos antes, non? Na cousa instantánea, na cousa volátil, na cousa tal, e claro, eu agora abro YouTube, doulle Arritmia, doulle Espertei, buah, que temazo, tío. Vou facer un bocadillo. E xa está, é que ten que ser así. É que realmente ten que ser así. É que pero non está en bola saber o que hai detrás, porque que dalle moitísimo contexto, dalle moitísimo, non sei. Claro que sí. O que pasa é que eso, é o que falábamos antes de cando vas a ver cando vas a un festival, e ves unha banda internacional e despois ves unha banda galega. O público non mide, non vai a dicir, non vai chegar ali e vai a dicir, bueno, a banda galega son 4 aí encima, non teñen axuda de ninguén, o equipo vale unha puta merda, e o outro ven con un equipo de non sei cuántos miles de euros. Non, a xente non mide eso. A xente ve unha canción, outra canción, un grupo, outro grupo, punto. E ten que ser así. Entón, os que temos que poñernos as pilas somos nós. Punto, pero sí, é verdade, ti tes razón, que detrás de cada canción hai un puto mundo, podo che contar, Carlos. O sea, seguro que ten sufrido cada canción que fixo, e cada canción ten un mundo, eso é bonito tamén ás veces cando contas, non? Pois hai que tomarse 4 cubatas e un día contas aí a algún colega, pero... Sí, a verdad que é curioso porque pese a que é algo que che enche, e como di Alberto, isto non o faz por pasta, o sea, se te queres dedicar profesionalmente, sí, pero no, porque moitas veces non levas, o sea, non cobras o mismo que das. A mí pasoume cando sacar o EP este de YouTube, que ainda pinchaste aquí algunha vez, que os colegas dime, tío, estás un pouco pergeseiro,
non sacas nada, xa non faz nada, Sí. tío, tal. E eu moitas veces penso e digo, me cago en mi puta madre, sabes? En plan, estar aí unha pila de tempo para sacar unha línea que che guste. Despois outra pila de tempo para sacar, eu que sei, unha letra que che guste. Despois meteste a producir, a cambiar de micros, a ver que non che gusta este micro, a ver que che gusta outro, bueno, dentro das limitacións económicas que tes para comprar Claro. os micros, sabes? Claro. Porque non é, vou meter un 87, pois agora vou non cambiar por unha KG porque ten outro timbre, sabes? Non, olvídate, o que tes, pero dentro do que podes vas cambiando. Entonces ti vas grabando, e ao final igual pasas 2 ou 3 semanas para sacar ese tema que diste, mi mano, me gusta esta reverb e volvelo a cambiar a reverb, sabes? E vas cambiando unha pila de cousas e ao final, no meu caso, que eu tamén tiraba todo eu solo, sabes? Porque gravaba os vídeos, editaba os vídeos, xa se nota tamén. E ao final chegas e tes un cansancio, sabes, mental e emocional e diste, bueno, pues ahora, bueno, nesa época xa expresei o que tiña que expresar, ahora vamos a ir por outros campos. Pero xa me ten pasado con outros grupos, sabes, de ir a muerte durante, eu que sei, un ano, que para min eso era hostia, sabes, en plan, dedicarte solo un ano a compoñer e tal, e ainda así, tío, tiras, e chega un momento que che cansas, sabes, que diste, se non hai, digamos, unha infraestructura, porque despois ti faz todo eso para ter 2 bolos e diste, bueno, va, está guai, pero despois ahora velo, sabes, e diste, hostia, ainda así compensou todo, tío. Ainda que non teñas bolos, ainda que non teñas nada, sabes, eu vexo ahora cousas que fixen máis de chaval e dixo, que pila de merda comín, sabes? Xa. Pero que puta maravilla, sabes? E eu con eles, hostias, tío, que si te paras a pensar un pouco de producción e de grabación e de movidas de efectos e de reverbs e de plugins e de licencias e de... Empezas a tirar, hostia, que non ten puto xeito, tío, que acaban de facer esta peña non ten puto xeito. Pero aí está, sabes, en plan, non se sabe nin como nin donde, pero aí está, sabes, pareceme puto increíble. Eu non sei como. Hai movidas que cando chegan ao final dis, hostia, miras para atrás e dis, ves o proceso, sabes? O puto Álvaro, que un tolo, xa o sabes ti, sabes? O sea, producindo é que foi o que lle dá gana, sabes? Está claro. E cando ves o resultado final dis, hostia puta, tío, sabes? Pero bueno, xeralmente cando traballas de verdade, cando tal, as bandas que traballan, as bandas que teñen un talento e tal, acaban saindo. Eu creo que ao final todo é xusto, pero bueno, e se non sai, tío, pois o que te levaches por diante, sabes? Aparte, que é triunfar? Sabes? Claro. Triunfar que é? Tocar no son do camiño? No, triunfar é pois sacar un vídeo que a xente lle guste, ou triunfar é facer un bolo ti e encher a sala. Despois xa os triunfos que dependen de el promotor de turno que tiene un contrato con non sei que promotora, pois eso, bueno, sí, está guai. A min gustame moito cando toco nun festival, mólame mogollón tocar para 3.000 persoas, non che vou mentir. Claro. Pero eso xa non depende de ti, sabes? Ti faz música. Para min triunfar é hoxe sacar un disco e cando colgue con vos irme a YouTube e ver 100 comentarios de xente que lle molou. Eso para min é triunfar. E o resto xa, pois, cando ben. Nos temos tido veráns de la puta hostia, temos tido veráns peores, eso. É curioso, porque eu, por exemplo, hoxe falaba con uns colegas tal e dice, Dios, tío, ojalá peten, Dios, tío, teño moitas ganas de que o peten. E dime, claro, porque vas ti detrás, claro, como vas con eles, pois tamén che convén. E dixo, non, é un sentimento que tamén me pasa con outros grupos, sabes, que as Tanxos tamén me ten pasado, porque, joder, eu vin o primeiro bolo das Tanxos aquí na Repichoca en Coruña, eu toquei con elas 2 anos despois nun bolo en Gijón, e é moito puto chollo, sabes? E para min, por exemplo, triunfar, sabes? É que eu de chaval non creía en que eu pudera ver certos estilos en música cantada en gallego, sabes? Eu para min non tiña referentes. Eu non tiña referentes, tío, e empecé a escutar daquela gracias a mi irmán por unha maqueta, tal, chegou a min machina, e eu, anos despois, conocinos a eles, e eu creo que triunfar, para min, é que o 25 podo estar tocando con un dos grupos que me empuxou a seguir creando música en gallego, así que, toma, hijos de puta. A mí encántame Carlos, porque eu escuto a Carlos é como escutar a un home de 56 anos. É que falaba eu cando era novo, a ver, teño 25 anos, pero si miras para atrás, tío, esas míticas movidas de, tío, vamos a facer unha banda tal, cantar en gallego, que che dixan, que vos contar sobre coleiros e percebes, roubar cocaína. E dixo eu, mira, que che den polo cu, fillo de puta, sabes? Pois aquí o tes, tío.
o tema do galego é Ti moi que és de recurrente, Camariñas, pero... eu como eu que son da costa tamén, eu cando era novo, en gallego, ti contabas con ter os herdeiros, en plan, música de cachondeo, de vellas, coleiros e tal, pero non cousa seria, non... Hostia, pero estamos nun momento que non sei se somos conscientes, pero Claro, estamos nun claro, momento claro, é que... moi gordo, tíos. O sea, momento pero que hai moi agora. gordo. O sea, hai bandas que se vos vai a olla cantando en galego, sabes? Joder, ao final aportar un graniño máis, sabes? Sacas un disco, pos un grano máis aí que os coitan 30, 40, 50 mil. Puta madre, tío. Claro. Tampouco eu escribo en galego aí pensando nada político, nin quero tal, no. Escribo en galego, tío, porque na miña casa criaronme en galego, sabes? É o que hai. A min criaronme galego na casa, cheguei á escola a un cole de curas e meteronme o castelán polos ollos. E estiven falando castelán a hostia de anos, sabes? Porque tal, chega un punto que empecé escribindo cancións en castelán, sabes? Chega un punto que dis, pero que hostia estou facendo, tío? Despois chego a casa que a miña familia fala en galego, que cojones estou facendo, sabes? Pero a todos nos pasou eso, Entón, si alguén, tío, con 13, 14 anos lle chega o noso disco e di, que cojones estou facendo, sabes? Pues xa está, tío, xa valeu a pena, eso triunfar. Eso triunfar, tocar no festival. Aí é onde veño ese raro círculo, sabes? Porque, joder, eu tamén, cando empecé a tocar a guitarra, tal, empezaba a tocar, bueno, Si amaneciera de Saratoga, a primeira canción tocando a guitarriña ali, tal, non sei que, e dixen, boa, tío, cancións de amor pas chavalas, tal. E dixen, teñen que ser en inglés fijo, porque en inglés sona todo mellor. Non sabía nin o verbo to be, sabes? Pero eu quería compoñer en inglés, sabes? Quería me expresar, I have to express my feelings. E no, tío, o sea, despois intentei nun castelán. Eu dixía, pero eu sinto me ridículo, tío, o sea, non me están expresando 100%, claro. Sabes como son. Sabes? Hostia, e objetivamente, tío, o galego é moito máis doado para escribir que o castelán. O castelán é unha puta mierda. O castelán é unha puta mierda. En galegos, tío, escribir cai só. É unha lingua cantada casi, joder, é a lingua máis bonita que existe. Non porque señala nosa, sino porque é a puta realidade, joder. Ti escoitas, ti pose unha canción en galego, mira de Castanxugueiras, tío. Pose unha canción en galego a calquera de aí fora e flipan co idioma. Sabes, que non somos, sabes, que eu, unha das miñas bandas favoritas é Berry Charrac, pero doe cando cantan en euskera, sabes? Porque non, rimar eso me cago en Dios. Claro. Pero en galego, tío. Estamos nós mesmos, temos isto, e vámonos a cantar en inglés ou en castelán. Claro. Cada un que faga o que lle salga dos huevos, eu non me meto. Xa che digo que eu comecei así. Pero comezas así porque tes un sistema que che di, es que hablar de gallego é de... Tal cual, pero como streamear, como ser gamer, como ser youtuber, como todo, sabes? E ao final eu gracias a eles e as músicas que foron creando todos, naquela época o que te dicía antes, os grupos que escuitaba, dixen, hostia, eu quero tocar a guitarra, tío. Empezou aí o cool mental de tocar a guitarra, de empezar a crear na tua propia lingua, non por nada político, nada, sino porque é o que falas todos os días cos teus colegas, cos teus pais, cando choras ca tua moza, cando te enamoras dun jato salvaje, sabes? O sea, sin más. Claro. E chegas ahora e ves ese círculo cerrado. Entonces, Cantas veces te fixeron a pregunta de por que cantas en galego? Pero ti preguntas yo un puto inglés porque canta en inglés, claro, macho. Sí. Canto en galego porque é meu puto idioma, joder. Claro, sí. Ou porque streames en gallego, ou porque faz vídeos en YouTube. E no, es que si cantarais en castellano llegaríais máis lejos. A mí eso ten modito, peña que non se come unha puta merda na súa vida, sabes? Que diste, pero si levas 20 anos tocando, macho, non saliches da sala do lado da túa casa. Que me ves a mí a vender a moto de que si cantara en castellano non sei que. Eso témolo metido dentro. Eu creo que como pueblo témolo metido autoodio, tío, autoodio, tío. Son moitos anos de represión, sí. Eso viene del señor Francisco Franco e non é tan sinxelo de quitar, sabes? Meteronnos na cabeza que o galego pas vacas. Meteronllo na cabeza os nosos avós, os nosos pais, e nos herdámolo. É moi curioso, porque incluso cando agora tiro por meu lado youtuber, o sea, agora Carlos Músico desaparece, aparece o youtuber, e a min dime a xente, tío, se puxades en castelán, tal. Me cajo un día ser un primeiro ano, tío. Que premios hai youtuber de España que eu pudera comerme un rosco? Tío, claro. Ningún, sabes? No primeiro ano nominarme a mellor música, tío. Eso nunca o podía facer competindo contra Peña. Que va, olvídate. Olvídate. E eu creo que me ve, sei que me ve moita máis Peña por crear no idioma no que creo que no outro que non me comería unha rosca, sabes? Sería, bueno, pues el Jaime Altozano, pues ya veo a Jaime Altozano, sabes? Claro. Non vou ver esta copia barata. Claro, eu podo decir, por exemplo, un inciso así moi rapidiño tal, non? Que, por exemplo, nosa comunidade de Twitch en gallego, ti se miras as estadísticas de Twitch, pois ti podes ver que creo que o 90% da xente que streamea en Twitch en castellano ten 3 espectadores de media ou menos.
O sea, vense eles mismos é outra persona, prácticamente. E ti miras os de Twitch en gallego, é un chaval que empeza a emitir en Twitch en gallego, pois en 5 días, 10 días ten todos os requisitos para poder ser afiliado, cobrar, tal. Por qué? Porque o coto é moitísimo. A ver, evidentemente tamén che limita, non? Porque a un streaming en gallego non van ver 500.000 personas ao mesmo tempo como a Ibai. Obviamente. Pero hai moitísima xente con ser en gallego di, pois vou ver este chaval. E ca música pasa o mismo. E con series, con programas tamén pasa o mismo. O que pasa é que, eu que sei, temos esa tella de... Mira, eu digo vos unha cousa. Eu vexo canles en catalán. Vexo canles, eu son bastante, ves, aparte de que son moi de baloncesto, son de fútbol, son do Barça. Vou dicir así, son do Lugo, pero son do Barça. E do Breogán que estamos palmando aí. Bueno, o tema... Breogán tamén. O tema, sí, bueno, é verdade. O tema é que, joder, eu vexo un par de canles en catalán. É que é morro por eso, non, tío, si o catalán entendo, o galego entendo. Outra cosa que teñamos prexuizos. Pero estásme dicindo que a xente ve canles en inglés e que entenden menos que en galego, veña. Non me contes milongas. O que pasa é que temos as cousas que temos na cabeza, tío, e esas cousas que darles unha patada e tirar para diante. Sen máis. Pois sexa na música, sexa na escritura, na literatura, ou sexa en Twitch, pois darlle unha patada para diante. Despois tal choca, sabes? Isto non é un juego, pero... Sí. Que chocas de onde nós. Joder, oye, que cada un que faga o que lle salga, sabes? O tío está triunfando aí e tal, bueno, para min ten unhas ideas ás veces que flipa un pouco, pero sí, no. a veces patinalle un pouco cuñado, ¿no? A ver se vai vir aquí. Conocédelo. Bueno, eu teño algún colega en común, pero non coñezo. Eu personalmente non, pero sí que, bueno, vexo moitas fotos por aí con colegas meus que con él. Ese é el que juega a Pokémon, non? Pouco Pokémon xoga. A ver, eu vexo de vez en cando, tal, o que pasa é que a veces ten unhas patinadas mentais, tío, que dis, pero onde vas? Sí, a ver, son moitas horas en directo, Isto é como a todos, cada un ten o seu público que ten que ver de todo, pero bueno. Pero bueno, unha rondiña, porque senón despois olvídanse, teña aquí un par de preguntas anotadas. Aquí pregúntanme se ides empezar a tirar o escenario, isto, bueno, creo que... A tirarvos do escenario, se ides empezar a tirarvos do escenario. Eu non como atado, o Carlos que ten 25 anos, veña, de cabeza. Eu vou atado, que eu non levo emisoras, que se tiran os maiores. Que xa levan máis calle. Nunca se sabe. Depende de como este o concerto, sabes? O sea, a ver, eu teño visto a peña saltar do escenario e pegarse un hoste contra o chan. Depende de quen este de baixo e cantos haxa. non descartamos nada. Dime, Vol, que tamén de Lugo é o meu mod, que che pregunte brevemente que opinas do furancho en Lugo. Eu supoño que é un pub. Do pub, joder. Supoño, non? Sí, claro, está guai. Que opinas do furancho? Eu da miña zona disme, que opinas do furancho? Home, a min... A mí os furanchos molanme mogollón. Pero si o do furancho de Lugo, sí, é un pub que está na zona bella. Eu fai moito que non saio en Lugo por la puta pandemia, basicamente. Igual fai 2 anos e pico, pero sempre ia ali polas noites. O sea, para pechar a noite a tomar ya ali a última, sempre ia, está guai. É un puto antro, como me gustan a min. A min gustan os antros. Pois xa sabedes, xente. Furancho en Lugo, recomendadísimo. Buen antro. Pregúntame, Rubens, pregúntola, non teño nin idea de que vai isto. O sea, se tendes o apoio de Maketon Maelok. Nin idea de que é isto. Eu tampouco, tío. A mí hai pillaches. Teñen o apoio de Maketon Maelok. Será unha secta por esperte en plante de su apoio. Non sei. Rubens, Alberto, hai algo que non me comentaste ahora, porque igual non firmo, No, eu son anti-religións, tío. Aquí movidas de comer cabezas de murciélagos, non, aquí mira como acabou co COVID o asunto, Cuidado con comer bichos crus. No. E despois preguntaba tamén Dani Palmelle, que estou a preguntar agora, que eu sei que tendes na mala testa o día, me cago en onde teña apuntado isto, tío. 25, venres que ven. Non fagas como a min que puxen que era 24. Venres que ven. O 25 tendes concierto na mala testa e preguntaba a Dani se vai haber xiras por salas ou se vai ser en plan isto... Aquí está moi fodida a cousa. Nosa idea sí que tiñamos polo menos facer unha en Vigo, outra en Lugo, outra en Coruña e Santiago mínimo.
Pero que pasa, tío? Que levamos para facer esta 3 cancelacións, sabes? Claro. Entón chega un punto que, joder, é o que falamos sempre, que é moitísimo traballo. Tivemos con tantas historias, entón, sí, agora cando xa estemos liberados de toda a parte esta de sacar o disco, de enviar paquetes, de non sei que, o bolo da mala testa sale guai e a xente o require e tal, pois sí, hai que mirar salas, os festivais que saian, pero ata agora é que nos quixemos centrar 100% nesto porque a situación non está para montar unha xira, mira o que está pasando con todas as bandas, montan xiras de 10 salas e cancelan 9. Entón, eso é unha puta locura, porque ao final tens que estar devolvendo a pasta das entradas á xente, cambiando datas, cambiando datas no curro. Que non perdas pasta no cambio. Claro, que non perdas tamén, claro. E ti, por exemplo, nós, cando temos que ir a tocar a un sitio, pedimos vacacións mogollón de veces, sabes? Entón, é unha puta locura. Cada cancelación é volver pedir vacacións para outro lado, non sei que. Entón, calma. Imos facer o da mala testa e se sae ben e a cousa vai para diante, sí, imos facer máis salas. Joder, a ver, imos tocar máis. Evidentemente, acabamos de sacar un disco e imos tocar moito. Eu supoño que a pregunta iba en plan eso, en plan, ahora en breve, se era só a mala testa xa veremos, ou se... Ahora en breves xa che digo que é fodido porque as salas, como cancelaron tanto, non teñen datas ata despois do verán. Hai unha opción aí polo sur, non imos dicir nada por si non está polo sur de Galiza, non polo sur de... non polo sur de Europa. Alguén que xame un día, macho. Pero que sí, que se podría facer algo antes de tal, e seguro que antes do verán imos tocar en Lugo, porque temos falado, porque é a nosa cidade, joder, e queremos levar o disco a Lugo e aí sí que seguro. Claro. Todo máis tardar, penso que en xuño. Vale. Pero despois hai que ver como vai o tema este do COVID, tío, porque se che volven a pechar. Sí, é unha putada. Ora parece que vai mellor, pero si é o que dis ti, o sea, vai telo preparado, de repente, pum, venche un golpe, tens que cancelar todo, ou cancelar todo ou facelo mal. Sí, e nós somos moi de mellor 4 concertos top que 10 de merda, sabes? O sea, porque aparte agora para a xente que veña a mala testa levamos unha infraestructura de la hostia que o sabe aquí o Carlos, levamos moitas luces, levamos moitas cousas. Claro. Entón agora sí que temos que tocar en sitios relativamente grandes, sabes, con un pouco de equipo e tal. Entón preferimos facer un de la hostia que facer 5 mal. Mira, e a mí hasta me dá medo o tema do lume, A mí o tema do lume dame moito medo. Ai, lume, joder, que somos Rammstein ainda. Todos andará. Eu teño amigos no helicóptero do lume, se hai que dar unha chamada, pois tranquilo que chamamos. Coméntame, Rubens, a ver, o Makaton Melok é un programa dos 40 principales que apoia a bandas galegas e dalle promoción. Hostia, a nivel galego é o máis vello, onde saíron unha chea de bandas, outros artistas e cantantes que de hoxe teñen unha lesión tras deles. E ten unha gala de premios e todo. Eu, a primeira vez que escuito falar desto. Eu a primeira vez que escuito falar desto. Sí, sí que coñezo. Pero a palabra 40 principales e a Arritmia está fodida, sabes? Porque normalmente cando vas a... Non por nós, si a mí dame igual. Pero normalmente cando vas a medios tan comerciais escoitan o que cantas, o estilo que fas, ou a ideoloxía que tes, as portas péchanse en moitas ocasións. Abre outras tamén, pero non temos nada de iso mirado. É que tema de concursos e tal, apuntámonos a moi poucas cousas. A última vez que nos apuntamos foi o ano do Resu, que o gañamos, pero que vos xuro que foi a de, venga, a ver que pasa. A ver que pasa. Gañamos. Ese mesmo ano nos deron os Martín Kodaks, que, bueno, xa non nos consideran concursos, non son os premios de unha gala da música galega e tal. E non nos volvemos a presentar nin os Martín Kodaks, nin a nada. Entón, concursos e desos solemos pasar bastante, porque a música tampouco é unha competición. O que sei, os Martín Kodaks este ano iremos que temos disco, pero concursos de música creo que non. Xa me imagino. Bueno, que falando de concursos de música, animo a xente nova a presentar as súas maquetas ao festival, vale? Porque vou ser o xurado, eu e outros cuantos, non? Entón, se me mandades un xamón ou me mandades un algo así, facemos como no Benidorm Fest e o voto. Claro. Metes o voto ibuprofénico, que non se sabe de onde salen de onde non. Podemos mover 2, 3 votos. O meu, un par máis que teño controlados. Con 3 xamos ibéricos e des a tocar no festival. A ver se alguén vai coller este corte. Fora coñas, non, apuntadevos, joder, que está guai, imos escutar as cancións e as mellores. Joder, eu toquei 2 veces no festival. Tocar no festival é das cousas máis tochas que podes facer aquí. O sea, que apuntadevos que teña unha banda por aí, se hai alguén que teña un grupo,
apuntadevos que temos ganas de que cheguen maquetas, joder, que normalmente se apuntan poucas, Sí, non? Polo que me dixeron non se apuntan demasiado, no, porque, a ver, é que non hai moitas bandas novas que saian facendo música en galego. Claro. É a realidade, é a triste realidade. Cantas bandas novas hai nun ano que fagan música en galego? Xa. Sí, no, eso é unha putada, a verdad que sí. Pois se tes unha, apúntate porque tes moitas opcións. Como fixo Carlos cos youtubeiros. Giño. Carriños, apúntate que tes un par de votos aí. No. Estaría feo, No, bueno, Carlos, é un apuntas momento... un voto, xa te digo, Totalmente o contrario. É o momento... Así presentes a mellor canción do mundo, non te podo votar, é obvio. Carlos, é o momento de presentar De Marte a Lúa. A segunda parte de Lúa a Marte, pois hora de Marte a Lúa. A segunda parte de Marte a Lúa. Ao festival, veña. Está un xamón dixestes, vais de presupuesto. Cal é o premio? Tocar no festival? A mí o festival, joder, non sei porque non quise preguntar, pero o festival vai ter un cartel de la hostia, o sea, non olvidedes, o pasado non se fixo, vai ter un cartel da hostia, o sea. Pois igual saco da Marte a Lúa, ou de Plutón a Mercurio. Sí. Mándalle... Joder. É que o concurso do festival, joder, son da rúa, entraron por aí, gañaron ese concurso, creo recordar, non? Gañaron ese concurso e empezaron a facerse coñecidos a raíz de aí. Joder, eu as veces que toquei nese festival é unha puta locura. O sea que... Falando así de... O sea, bon contratos músicos de ritmo para que viñen... Hostia, en serio, Dani. Mira, Dani Palmeñi di que as maquetas xa estén. Que fai un Ai, vídeo Dani, que se presenta. Dani, preséntate. Dalle, meu. Xa sabes, un xamón a listo. Dijo a dirección que teña apuntado aí. No, a ver, ahora fora coñas, hostia, a ver se depois me van vir mañán dicindo que me ando vendendo, non, fora coñas, pero joder, que cantas máis haxa mellor, tío, e aparte, depois que a música non é o que falamos antes, non é un concurso, joder, o sea, presentarse, e o que gana guai, o que non gana, pois, mira, sempre te vas a dar a coñecer. No, a ver, joder, non ten por qué, tío. A ver, sabes? xa sabemos que son os concursos, os concursos de música en España sabemos como son, o que gana é o que non gana para luar. Xa, pues mira, joder, saliulles malas tan xubeiras o rollo, non lle saliu nada mal, verdad? Me cago en Dios. Palmaron, eu casi preferiría o que lles pasou a elas que ir a Eurovisión. Que ir a Eurovisión. Falar cara a cara con Jalloso eu preferiría, fijo. Eu estou flipando con ese impacto todo. É un pouco hilando, non? Co tema do festival, de tocar, de presentar e tal. Eu teño que dicir, bueno, aos dous, que ao final a banda bueno, agora son dos os dous, está de saído dous. Eu, despois de escutar varias cancións deste disco, eu na miña mente viña Verán, Leira de Herba Enorme, Palco e Vos en riba del. O sea, como que o pide. Como que o pide. É un ano fodido este. Eu sumáballe comida de pulpo. Pre-prueba de sonido, un pulpiño. Que a mí mira, Alberto, digo unha cousa. Se o ano fodido, eu teño leiras, sei onde comprar pulpo e teño parrilla. Hostia. Pues con eso ya temos o 50% dun concerto. Cuidado, No, pero en serio, hai algunhas que escuítalas eu espertei en directo, ten que ser... Esperemos que sí. Mira, escoitamos outro día, gravámola e escoitámola, verdad? Estábamos outro día no ensayo e van a ensayar o técnico e gravámola para escoitala pola PA. E non é unha PA dun bolo como pode ser a Malatesta ou dun bolo dun festival. E eu estaba pensando, mi madre que ida de olla, tío. O sea, que puteiro de olla vai ser isto, sabes? Porque é moi tocho, O sea, o que hai aí e como sona, como son os putos baixos, como son a puta batera, como son a guitarra de Alberto. A túa non, o que? No, a ver, nunca se sabe, joder. Despois os concertos é como un partido de fútbol, igual vas co mellor equipo do mundo e metenche 5, sabes? Xa. Pero polo xeral, si traballas, esperemos que sone guai, joder. A mí eu escuitaba e dicía, mima. Non sei cal puxemos outro día, non me acordo que outro día tamén puxen así algo de música, non me acordo cal puxemos e tamén... Intentamos facelas grandes, intentamos facer cancións épicas, sabes? Que para directo, joder, pensamos moitísimo no directo cando facemos unha canción. Isto ten que tirar a xente abaixo.
Pero A ver, tío. A ver, é unha dúbida que non o vais saber ninguén ata o venres que ven. Hasta era que Planeta viñades a Alerta, festa. ves dito, era cando puxemos o Planeta Alerta. Mira, Vamos aí, mima. mañá hai ciclogénesis explosiva, pois o viernes vai haber explosión na mala testa. É o viernes, non? Sí, o venres. A ver se están dicindo outra vez o que non é, tío, porque eu cas fechas e que as letras... Mira, Ti ven tocar, e despois xa... entre Carlos dicindo que o concerto é o 24 e outro dicindo que a seta xamóns por votos, estáme quedando un directo mallao. E veña a sacar clips, E mira, queríamos preguntar tamén, isto será, creo que máis ben para Alberto que para Carlos, Planeta Alerta é ca chica esta valenciana con Jazz Woman. A primeira que eu vos escoitei é con Rebelión. Tendes unha co cantante de Desacato, creo. Tendes... Como salen as colaboracións? Ti fala a canción, Alberto, ou, bueno, o grupo e tal, e dicides, dios, aquí viñame ben esta voz. Ou é un día que estás na taberna e dis, hostia, mira que escoitei aquí de Rebelión, mándalle un privado. A base de xamóns. Non improvisamos nada. Mira, a de Rebelión fixémola pensando en Nervo, a de Desacato fixémola pensando en Pepo e a de Planeta Alerta fixémola pensando en Jazz Woman. A de Rebelión era a única que sabíamos que iba a estar Nervo, porque nos coñecimos fai anos tocando nun festival. Joder, nos caemos de puta madre, vimos que eso podía fusionar moi guai, bueno, hubo relación, a día de hoxe igual. E si que fixemos unha canción de, veña, vamos a facernos unha canción, vamos a facer a instrumental, vamos a facer o retrouso e ti metes unha rapeada. Esa sí que a pensamos. Pero as outras dúas tirámonos ao campo totalmente. Quero decir, pensamos en dúas persoas, fixemos unha canción e dixemos, ten que ser a puta hostia de canción para que nos digan que sí, porque o normal é que che manden a tomar polo cu, sabes? Ya. O normal, joder, a ver, nos a Desacato sí que os coñecíamos. Tocamos con eles 2-3 veces, tomamos unhas copas, a mítica de que te cambias unhos discos, tomas un algo e sí que nos coñecíamos. Entón, sabíamos que había certa opción, non, de que pudiera pasar. Pero bueno, esa canción eu teño grabada en galego inteira, cantada por mí. O mesmo que canta Pepo, porque en ese caso a letra sí que a fixen eu. El simplemente cantou. A letra que canta eu teño en galego cantada por min. Entón, a canción foi feita, mandábamos ya en plan canta isto, sabes? Pero en castelán, porque ele é asturiano. E despois o de Jazz Woman, tiñamos unha pequena relación de un par de tonterías, pero tirámonos ao campo totalmente, sabes? Sí, o sea, foi a de, vamos deixar este oco aquí e a ver se a rapaza quere mandarlle aí unha rapeada, senón, pois, tería que facelo eu. A verdade que quedou guapo. É que é rapeada. Sí, é que a tía esa é que flipades, o sea, de verdade. Sí. A tía esa, séntala aquí nunha silla de posa a rapear e caese os huevos ao chan. O sea, é unha pasada, é unha metralleta. E aparte que non é só como rapea, sabes? O sea, nos cando collemos as súas voces, cando nos las mandou, nos metémolas no programa e pasámolas por un Melodyne, que é un medidor de notas, non? Ti xeralmente, cando cantas, ti, joder, evidentemente ti non podes desafinar medio tono e movelo porque se nota, fai o efecto autotune, sabes o efecto autotune? Bueno, pues ese rollo robótico, ti tens que cantar ben, tens que chegar o máis posible a nota. Pois con esa tía metemos as notas de todo o puto rapeo e non fallou unha, tío. O sea, non hubo que tocar prácticamente nada. Joder. Nun rapeo. Sabes, que xeralmente joder, que non me maten, pero xeralmente a xente do rap non afina unha puta nota, sabes? Non saben o que afinar, o sea, claro, soltan a toda... É diferente, claro. Claro, é que soltan a toda e tal, pero é que esta tía, se vos fixades no rapeo, vai entonado. Hai moitas partes que entona, sabes? Sí. Joder, impresionante, tío. O sea, ou viña xa trucada da casa esa voz, ou impresionante, sabes? Non había... Viña bueno, e despois eu fume a Valencia a gravar o videoclip con ela, vine a cantar e dixen, joder. Pero que claro, é que esa tía ten formación de jazz, toca saxo, tal, o sea, é unha música de verdade. Claro. E claro, é moi boa. Na verdade que queda moi guapo. E claro, cas colaboracións, cas cancións e tal, veñen tamén os vídeos. Esa é unha parte que che mola, que vos mola, ou é en plan, bueno, hai que facelo porque, a ver, non podes poñer a canción con un cartel en negro que poña Arritmia.
No, a ver, a día de hoxe, se faz eso, non sales da casa. É pegarte un pelo... O sea, non sales da casa, non, porque a xente consume audiovisual, é así. Nos, mira, sacamos, estes días estamos soltando cancións, e ti vas a ver a reproducción das cancións que sacas con os en vídeo, e, sabes, en Spotify sí. En Spotify sí, que é verdad que máis ou menos todas se escoitan, porque a peña entra no perfil e escoita o tirón. Pero as que teñen videoclip son as que van para diante. Despois nos, joder, temos aí a Álvaro, que é un puto máquina, e que nos mola, a él e a min molanos moito rompernos a puta cabeza. O sea, o despertei e que non vos podedes imaginar, para facer ese guión foron semanas rompéndonos a cabeza, pero a punto de estamos mal da olla, tío. Pero como cojones vamos coller unha tipa vestida de negro e poñerlle un cáliz, onde sacamos un cáliz, onde sacamos unha cama, non tiñamos un puto pavo, tío. Sabes? Nos fixemos ese vídeo, esta historia buena contar xa que estamos aquí en familia. Nos fixemos ese vídeo e a vez de facer ese vídeo pedimos unha subvención, vale? Porque todos os anos salen unhas subvencións para facer obras artísticas pola Xunta, non? E nos cando fixemos ese vídeo non sabíamos se nos iban a dar a subvención ou non, non tíamos nin puta idea. Entón, ese vídeo está feito coa mínima pasta posible, pero coa mínima pasta posible. E despois, cando xa estaba o vídeo feito, chegou a subvención e déronola. E con esa pasta pudemos facer o de Planeta Alerta. Podémonos ir a Valencia e facer o vídeo alá. Pero realmente foi moi de maquinar de cada plano e tal, e tirar de bola a popa, saco. O sea, se vedes o videoclip, a cama foi unha coller a casa dun xonquis aquí na Coruña, o colchón é un colchón do Decathlon, metémoslle unhos sacos por riba, o sea, eso, a ver, contamos con xente... Pois visualmente está moi guapo, pero agora, joder, está me poñendo a duda, porque, joder, o videoclip vino... No, o vídeo é a puta hostia. O sea, o vídeo é increíble. Quitando a maxia, mira, sabes o stream este que che digo antes que un mexicano se puxa a reaccionar ao vídeo? Sí. Bueno, pues metiño un comentario no Facebook, porque o tío no vídeo empezou a decir aquí hai mucho dinero detrás, aquí hai unha productora moi grande detrás. Aquí hai muchísimo dinero, claro, estos tíos sonan de la hostia, pero hai muchísimo dinero. Eu puxenlle debaixo, non, tío. O que hai son moitas horas, sabes? Pero pasta, o sea, podoche decir que prácticamente calquera videoclip que ves por aquí un poquinho potente ten o triple que esa de pasta que isto. Claro. O que pasa que aquí houve foi un esforzo e que contamos con xente moi boa tamén. Porque tema de caracterización e tal, contamos con Iria, na plaza que sí, a ver, ese vídeo é a hostia. Sí. O que ve ese vídeo non sabe o que valeu. Eu vexo ese vídeo de fora e penso que igual valeu 10.000 pavos e non chegou a 1.500, sabes? Ou a saber, porque no audiovisual tamén se moven unhas cifras todas. Sí, para ver que se está guapo. A ver, sí que é verdad que eu sin ter puta idea, pois de todos os que sacaste, sí que é verdad que Planeta Alerta como que dixo, ui, cuidado, para. Aquí hai moitos sitios, moitas localizacións, moito tal, aquí... Pois mira, Espertei ten máis pasta, no que Planeta Alerta, pero que Planeta Alerta foi... Bueno, ten máis pasta relativamente, porque puxemos do noso bolsillo. Planeta Alerta foi collernos un avión Álvaro e eu e unha cámara. Nada máis. Collernos un avión e unha cámara, chegar a Valencia, buscar 4 sitios ali no acto, volvernos os 2 días e irnos por aquí a Ribeira Sacra, por aí, e ca mesma cámara, unha cámara e un dron. Eso foi todo, 2 persoas, nada máis. Non hai nada máis, non hai nada de produción, non hai ninguén detrás, non. Somos Álvaro e eu, solos. O sea, non hai nada máis. Evidentemente o peso todo o que é o vídeo teno el. É o que o monta, o que o grava, sabes? Eu salgo ali facendo gilipollas, pero sí, o que pasa que el ten un talento que vale moito máis que ter 5.000 pavos de producción. É así, é a puta realidade. É o que te pregunto xutar. O de Álvaro é puto increíble. Sí, o sea, o tío está moi por riba da media, tío. O sea, que non ides encontrar... O sea, se a Álvaro lle das 20.000 pavos para facer un videoclip, é que vos cagades. Porque eu coñezo, eu sei o que hai. Claro. É que vos cagades, que non estamos facendo videoclips con 1.000 pavos, tío. Que os cobran por unha boda, un vídeo da boda, sabes? Sí, carallo. É que é así. É o que dito eso no chat, en plan, de que eu en todos os videoclips da Riña ves un curro importante. E que ti ves todos os vídeos, a ver, os máis ou menos, vese que hai un traballo atrás que a min, por lo menos, que non teño nin puta idea de como vai este mundillo todo, eu digo, joder, pois así, eu vexo Planeta Alerta e digo, joder. Sí, non, está guai. Joder, a ver, tamén temos colegas que nos botan un cable. Por exemplo, en Planeta Alerta contamos con unha cámara de la puta hostia que nos la dixo Rubén, se estás por aí, un saúdo.
Que claro, que, joder, marca a diferencia, claro. Non é o mesmo irte, Sí, Carlos sabe máis que a min desto, pero non é o mesmo irte cunha cámara de 3.000 euros que irte cunha de 500, sabes? Claro, esas cousas marcan a diferencia. Ou irte con un dron, como nos fomos, con un don de la puta hostia, que tal. Eso sí que é verdade, que hai material sí que hai, porque claro, Álvaro é un profesional de eso e temos colegas que tal, pero andamos de prestado. O sea, ese videoclip é de prestado, literal. O que gastamos foi... Ten unha pinta super profesional, pero super guapa, super profesional. E creo que é como o cierre perfecto ao que eu creo que é un disco tremendo. O sea, que é... As cancións están curradísimas, os vídeos están curradísimos. Meu, é que se isto non o peta, eu de verdade que retírome desto, A ver, pero que ese tampouco, claro. Pero é que velo todo, Carlos, desde fora eu, que tal, velo todo tan, sabes, tan redondo. No, Que Obregón está a 4 a falta de 3 minutos, tío. Cuidado, paramos directo. Vamos. Vamos aí, joder. Vos seguir aí, forza breve. Dijo que moitas veces cando se fala de estas movidas de, joder, é todo tan empacado e non acaba de, o sea, ou non peta, sabes? Non ten nada que ver, sabes? Porque claro, pero falo desde fora, eu falo sin, claro, en plan, chegas e diste, joder, incluso eu estando dentro, vexo a pila de chollo que hai e o analizo desde fora como un público, sabes? Porque cando me pasou Alberto, mira o partido sin fallo, o sea, non te prives, de verdade que digo, Esto no vendo na pantalla de frente, reflexiona. está sufrindo. Dijo que cando me pasaron era público. Sí. Entonces, eu viña moi acostumbrado a escutar bandas de, bueno, yankees ou de Reino Unido, sabes, que teñen unha de pasta en riba, que iso, o sea, claro. Es a pasta que ten estas bandas, o sea, é o que pode ter alguén de petar ahora nos 40 principales. O sea, e estamos falando de que unha música, digamos, máis comercial, máis mainstream, e outra, a ver, ao final tamén é mainstream, sabes? Pero de outro estilo, sabes? E velo, e eu pensaba, eu non entendo, sabes? En plan, isto fixos aquí, e dixo, aquí hai... Pensaba eu, sabes? Na miña cabeza dicía, é imposible. Aquí hai truco. O sea, é imposible que este feito isto aquí. E despois eu, mirando un Instagram tal, acórdome que das primeiras cousas... Espera, xa están todas publicadas, non, Alberto? Sí, no, saben, ás 12 da noite, dentro de 3 cuartos de hora, sale o disco entero. Vale, e acórdome de chequear, sabes, en plan, porque ti cando che con oferta tiene listas todos os puntos, sabes, en plan, claro. Si teñen movidas de peña chunga, de peña tal, peña cual, e acórdame de ver xa co disco escuitado que tiña de subido en Instagram, creo que un puto yankee revisando en cada esquina, cal non saliu aí, cabrón. Esa sale esta noite. Spoileando aquí. Si ese Karma, veña. Chamase Karma está aí dentro. Pois ese tema, eu dicía, hostia, tío, isto está sonando unha puta barbaridade. Eu pensando, hostia, en que estudio gravarían tal, porque eu a Linda non falara seriamente das producións e de que non estaba enterado de que o gravaran eles. E cando vexo que o estaban gravando no puto estudio de Álvaro, que a ver, ao final é o que di Alberto, sabes, en plan, é a casa, sí, pero é como cando dixo, no, eu gravo na miña casa, sí, pero ao final na tua casa, pois tes un ordenador sabios canta pasta, os micros de canta pasta. Quero decir, o vídeo está grabado con material profesional de primeira gama. Claro, e con algo que é un profesional de primeira gama. Non somos magos, sabes, non nos compramos un micrófono dos chinos e sona que te cagas, non. Claro, claro. O material é bo, pero bueno, despois o que hai son horas e tal, pero bueno. Sí, ao final é eso, que ten como un pequeno truquiño, sabes? Porque eu que o vexo desde fora, mi má, Alberto, van aí, vexo aí unha canasta cámara lenta, non se sabe. Cara, que estou pasando mal, hostia. Dijo que vese e diste, hostia, tío, pero esta movida é o que dicían os mexicanos, hai moita pasta. E dixo, no, que é o puto Álvaro, sabes? O sea, que é unha ida de ollo, sabes? E eu para me analizar desde fora, non porque eu este agora con eles acompañándose agora mismo, sino que eu vexo desde fora e é como, me parece un puto increíble, sabes? Porque empezas a analizar ti como músico e ao mesmo tempo como ointe da música, que isto non sei en que mundo, sabes? Foronse a xuntar moitas cousas. Sí, o mítico, alineanse as estrellas todas neste momento en concreto,
tal. A ver, eso tamén, a ver, que estamos pintando aquí, que igual a peña despois vai a escuitar, vai pensar que vai escuitar a Queen aí, non, a ver, tampouco é pa tanto. Pero sí que o que, joder, o que é verdade é que ti, por exemplo, cando pagas un estudio dos moi caros, imagínate, o mítico estudio Yankee dos moi caros, que estás pagando? Os equipos ou estás pagando a persona? Estás pagando o productor. Estás pagando o tío que grabou con non sei cuántos grupos, tal. Entón, se ti consigues ter o talento para facer o mesmo que fai ese tío, a parte cara xa quitaches de enriba, sabes? Non vas chegar nunca ao mellor tan rápido aí arriba, non? Pero o caro non é o material co que gravaba Quincy Jones. O material era o caro era gravar con Quincy Jones, A ver, que tamén o sea, o caro tamén tiñe... Sí, é verdade, pero realmente o salto está en eso, sabes? Entón, se ti esa parte, tío, é traballo. Esa parte ti podes conseguila. Ti, evidentemente, ao mellor, pois, joder, ti agora queres facer unha canle de Twitch, vale? E ti, ao mellor, non tes o set que ten Ibai, pero ao mellor podes ter as súas ideas, a súa cabeza. O set xa chegará, sabes? Pero, en principio, ti que necesitas? Un micro e unha cámara. E o caro realmente é a súa personalidade, como vende as movidas, as súas ideas... Sí, claro, pero bueno, eu creo que ahora mesmo estamos con eso. Este disco ten xa tamén o traballo, ten o talento, ten tal, pero vese que eso, non se grabou co meu micro e a miña webcam, o sea, vese que a parte do talento, a parte de tal, ostras, por iso digo que é moi redondo, o sea, que eu vexo que é moi desde fora, desde a ignorancia pura, eu vexo e digo, o que dicía Carlos, sabes, en plan, é que isto é moi tocho, é en gallego. E a mí por eso me moitísimo, sabes? A mí por eso me fai tanta ilusión, tío, porque é unha cousa que che chama para formar parte. E eu digo, hostia, tío, é unha movida que me faría moita ilusión xa de escoitalo, claro. Sabes, como público, e ao mesmo tempo pinche, sabes, en plan, oye, tío, queres estar aquí a acompañarnos tal? E eu como, guau, tío, este é puto increíble, sabes? Mira, teño aquí, por certo, que vos vou enseñar, podo vos enseñar o libreto un pouco, porque sai ás 12 da noite, joder, xa... Mira que foto máis guapa no medio. Esta é para firmar. A imagen da portada a min alucíname, o sea... É tan sencilla, é tan chula que, sabes, en plan, non hai 40.000 cousas na portada que che... Non, hai unha con fondo blanco. Sí, pero é brutal. A idea estuvemos dando moitas voltas un pouco borrachos e tal, porque hai veces que hai que sacar ideas de non estar cabal, sabes? Sí que lle demos moita voltas ao rollo da pedra, a lava ardendo por dentro. Se vedes, o neno ten como lava ardendo dentro da pedra, non? Era un pouco... representar aí o parón da pandemia e o resurxir, bueno, idas de olla mentales de músicos, sabes? Pero bueno, quedou chulo e joder, fíxenolo un diseñador de Lugo que se chama Anxo Vizcaíno, que si queredes mirades os curros porque é increíble. Fai unhas movidas en 3D. Aparte nós queríamos sobre todo que fora un rollo moderno e futurista a nivel de que nós temos todos estos deseños en movimento, non? Para as redes e tal. Entón, temos GIFs movéndose e tal, está todo en 3D, está super currado. A verdade que sí, que é unha pasada. Rompemos ya a cabeza, pero que flipas. O tío tivo que flipar. Pero que me estáis hablando del paro del tiempo, que non sei que. Pero claro, esas cousas, sabes que pasa? Moitas veces cando vas a xunto, cando non estamos moi acostumbrados a facer nós o que queremos. Na música e nos vídeos é exactamente o que nós queremos. Pero cando yo contratas a outro, somos uns putos rompebolas. Porque claro, ti imaginaste unha cousa na túa cabeza, é moi fodido que a persona que che debuxa ou que che faga eso, que seña o que ti imaginabas. E con este tío foi a hostia. Con este tío foi impecable, o sea, foi moi rápido, moi eficiente. Despois hai outra xente con deseños de roupa e tal que tivemos que pelear da hostia, pero non porque eles sexan malos, non, sino porque nós tiñamos unha idea na cabeza, é moi jodido. Eu entendo como traballador do audiovisual que intentar satisfacer os clientes ás veces ten que ser moi fodido. Por eso penso que tamén é unha movida moi redonda. Eu desde fai anos, con todos os meus respetos a xente que se dedica a gravar e ter estudios e ser enxeñeiros de son e tal, eu sempre animo desde fai moitos anos a producirse, a autoproducirse na casa, porque ti non te vas a producir mellor que, o sea, por moita pasta que teña o equipo que podas ter, ti vas a producir mellor, ou non mellor, sino máis como queres. Ti igual non te sabes expresar con ese técnico ou con ese produtor, pero ti sabes o que queres sonar e vas fuchicando. Obviamente hai unha digamos, unha parálisis de dicir, dios, tío, vale, eu quero facer isto, pero non sei
daquela tens que estar anos e anos e anos. Claro. E creo que agora é este momento, sabes? Porque os videoclips son tan a hostia porque os está facendo un puto miembro da banda, sabes? Que pasa? Que eso non suele pasar, sabes? Non, Claro, non eu creo que toda eso a peña notase ten... moito, Eu creo que eso que di Carlos Sabes que notase moito, pasa? E ahora de mezclar e de gravar e de decir estes efectos, estes filtros, tal, é porque o fixeron eles, sabes? Non é Sabes que porque corre. ven un pavo e che di, bueno, isto, vai aquí porque isto mola e listo. Nos videoclips, por exemplo, en Espertei, eu escribín a letra, cando escribín a canción, escribín a letra pensando no videoclip. Eso é moi fodido facelo se non o faz con alguén que está dentro da banda. Entón eu sabía, cando escribía unha frase, sabía que cojones quería que saíra no videoclip 2 anos despois que se fixo, sabes? Entón eso axuda a facer as cousas moito máis redondas que si ti fas unha canción e despois ya das un tío e lle dis, mira, faime un videoclip. É moi distinto, porque... Sí, por moito que lle escribas no papel... A idea, o sea, eu xa escribín as frases pensando en esa pantalla, en eso que iba a salir nese momento. Entón, eu escribín a canción falando con Álvaro, xa, en plan, joder, cando fagamos o clip nesta parte e tal. E hai veces que modifico as letras pensando en eso. E pensando en cousas do directo, pensando en cousas de luces, do tal. Entón, claro, cando fas ti absolutamente todo, é unha putada porque te podes volver mal da puta cabeza. Claro, é que é un pouco Sí, arma de doble filo, o sea... Sí. O sea, Cómeche vivo, pero cando E tamén perdes objetividade, perdes moita objetividade, porque ti non sabes o que estás facendo é bo ou é malo, porque non tes a ninguén que che este dicindo... Bueno, non é bo nin é malo, pero é o teu. Xa. Pero sí, perdes pero eu entendo que di Alberto, en plan, claro, imagino eu que sei, grabando de Despertar ou de Despertei co colchón do Yonki e dicindo, isto vai ser a puta pera. Claro, a vior de fora diste, pero que fai este home con colchón? Claro, e ainda por riba dentro da banda todos reman po mesmo sitio, sabes? Daquela nadie vai dicir, oye, isto é unha idea de hoy. Eu neso penso moitas veces, por exemplo, vos pensade nun humorista. Un humorista cando escribe un chiste, como sabes se é gracioso, tío? Porque estou escribindo el mesmo. Pódenme facer gracia a min e para ti son unha puta mierda de chiste. Pois isto é máis ou menos o mesmo. Ao final, estás facendo unha canción e claro, polo xeral, intentamos contar con colegas dos que son realmente honestos, non existen casi. Porque ti cando lle pasas unha canción a un colega non che vai dicir vaya puta merda estás facendo. Exacto. A ver, porque polo xeral vancho a endulzar e a dicirse que bueno, cambiaría isto tal, pero ao final non che van dicir a verdade. Entendes? Entón, facelo todo ti mesmo ten ese tal, e tens que ser hiper mega autocrítico. Eu teño 2 libretas de cancións aquí, xuro, 2 libretas de centos de páxinas. Bueno, despois de un ven cero. Que será o siguiente disso. Bueno, despois de un xa veremos o que ven. Igual hai que descansar un pouco. Aí fiaches mal, pero claro, empezastes en 3, 2, ahora sacastes un, despois sacas 0 e tens que ir para casa. Para casa. Se tes Bueno, palabras... despois empezas a sacar discos con palabras e listo. Se tes palabras, tens que ir para casa. Fixaches unha conta atrás, a conta atrás acabou. Tens que ir para casa. Non hai máis. Pois, a ver, é unha performance de hostia, sabes? Ahora a xente toda a súa vida e dice, bueno, pues acabou ese tío. E a xente lo dice. Imagínate que agora o seguinte se chama 24. Sabes? Estaría guapo. E seki, sabes? O CCC. Digo, venga, pues puta madre, pues... Bueno, que sí, poñede aí o link e que a xente vaya a ver o puto videoclip. Sí. Por certo, mira, que non me acordaba. Non sei se o dixen xa, pero entre a xente que deixe un comentario no vídeo sorteamos mañán unha camiseta, un disco e unha bolsa. Hostia, bon inscribido aquí tío. O canal onde están todas. Pois no de Furacán. É o Furacán. Un comentario estades aí no sorteo. A min casi me toca anterior, pero hubo tongo para que non me tocara. Vino un Instagram. Mira, tío, cala, que fixen o sorteo e xuroche, que yo enseñei a Álvaro non daba crédito, tío. Tocoulla, mira que participou xente. Tocoulla 2 colegas íntimos meus, tío. Ese? Sí, tío, e mandeilles un WhatsApp e que vos podría enseñar o WhatsApp, sabes? E que en plan, non me podo creer, tío. Tocou vos a vos os 2, sabes? E encima que son colegas entre eles, tío. E participou a hostia de peña que non conoce. Participou este de peña, sí que é verdade. Sí, e foi a de me cago na puta, tío. Non me podo creer. Pero bueno, que vas facer? Tocoulles, sabes? Hostia, además, é moi guai, tío, que ainda yo dicía outro día no ensayo que eu vexo en Insta e teñen unha de peña detrás, tío, que, joder, pareceme tocho, sabes? Porque a xente moitas veces en Insta veche e pasa, sabes? En plan, pero como te impresiona tanto, a xente queda e di, bueno, pues veña, a muerte. E sobre todo creo que se nota que levan anos tendo ganas de esto xa. Hai épocas, tío, tamén cando estás presentando un disco a xente está moito máis receptiva, sabes? Cando levamos 2 anos sen sacar nada, subíamos unha foto e tiñamos 50 likes. Agora subes unha foto e 300, que depende, sabes? Xa, sí. Son épocas de promo distintas. Está claro. Sí. No, pero moi guai, moi guai.
E sodes moito de andar encima dos números? É dicir, paraste moito en dicir, joder, pois mira, Álvaro e eu somos un pouco enfermizos. Somos un pouco enfermizos e a mí faime mal. E a él falle máis mal que a mí, chacho. Digo, se está vendo aí, sabeu como a mí. Álvaro e eu, aos 5 minutos de sacar un videoclip, estamos mirando as cifras dicindo, non funcionou. Aos 5 minutos, xuros. Porra, porra! Mira, outro día con Planeta Alerta, tío, sacámolo. E aos 5 minutos estábamos dous en plan 2 anos tirados á basura, tío. O sea, non funciona. No, 200 reproduccións non funciona, tal. E logo pasaron os días e sí que funcionou, sabes? Claro. Sí, somos obsesivos. Somos obsesivos, está mal, non se debería. Non se debería. Sabes que pasa? Que cando lle metes as horas das que falamos, esperas que ande, sabes? E se non anda... É que un disco que levou 2 anos, Sí, prácticamente, no que nunha canción botas 3 meses da mañán á noite quitando tempo que non... Eu creo que é imposible non ter ese de mirar, ese de Dios. É que non se ve, macho, é que non... É que é así, é que, a ver, mira, hai músicos, eu son honesto, tío. Hai músicos que din, non, eu fago cancións para min. É mentira, tío. Se faz cancións para ti, non as grabas. O sea, ti grabas unha canción, súbela a Spotify, pagas para sacala e todo eso para ti. Non é para ti. Claro. Ti cando fago cancións para a xente. É a puta realidade. Se foran para mí, farías eu, para mí, na miña casa. E non sacaría nada. Se te pegas toda esta matada, é para a xente. E cando te pegas esa matada, se a subes e ves que non anda, que che vou decir que non me fode, claro. Joder, sí, que miro cifras. A ver, eu non miro cifras de si subo unha foto, si me dan máis likes ou menos likes. Eso tírame dun pé, joder, claro. Claro, falaba das cancións. En momentos puntuais como estos, nos que estreas un disco, hostia, como non che vai importar canta xente che está escoitando e canta non, sabes? É vital. E aparte que, non só para nós, agora nos falamos con un par de discográficas antes de sacar o disco que nos fixeron unhas ofertas en relación aos ointes mensuais que tiñamos en Spotify, literal, Claro. O sea, ven e che din, é que mira, se tuvieras 200.000, pois a oferta sería esta, se non é esta, sabes? Sí, claro. E os festivais como crees que contratan? Os festivais miran eso. Os festivais como teñas 50 ointes mensuais, non tocas un festival na tua puta vida. A menos que o faga teu primo, sabes? Entón, é un sistema de merda, realmente, un sistema de merda que xera unha ansiedade de la hostia e que tal, pero sí. Claro, a eso que veo, realmente non é unha movida que salga de nós refirmo ahora como creadores ou como artistas, senón creo que é como unha relación tóxica provocada pola industria musical. Sabes, non é algo que sale de ti dicir, hostia, quero estar aí mirando a ver si ahora teño máis engagement, se non, é a industria que che obriga. Sí, ao final isto, digamos así de maneira fría, é un produto, un mercado e algo que tens que vender. Entonces ti, cando curres en algo que queres que salga guai, pues tens que estar aí mirando, sabes? É como si tes un hotel e non miras as ventas, sabes? Claro, que como si plantas patacas e as vas vender e non che compra unha. Claro. Que vas estar contento, non? É un pouco mismo. Que pasa? Que detrás desto hai unha movida artística, é unha movida de expresarse que, bueno, sempre temos esa dualidade. Ao final é mercado e é unha movida tangible, sabes? É unha movida matemática. Vende ou non vende e outra que é ti como creador. Entonces, hai veces que unha non se corresponde ca outra. Entonces ti dis, hostia, teño que cambiar de estilo porque con isto non fago isto. E ti, como creador, ti non quero vender, o sea, non quero venderme. E estás así, é como... Pero é unha movida, creo que creada pola industria, sabes? Pola o que falábamos antes, o ir rápido, sabes, na vida. E o outro ten tanto, daquela eu quero estar á altura do outro... Non creo que sexa, obviamente, este caso, para mí ten pasado e falaba con xente de, sobre todo, eu que sei, con YouTube. En Galicia había peña que ao principio subíamos vídeo semanal porque, hostia, este ten 200 visitas, a ver se chego os 250, a ver si tal. Que ao final tamén é algo, digamos, sano e insano porque como que fomenta esa competitividade que che fai como seguir creando. Eu creo que é tóxico, é moi tóxico. Eu quedome ca túa primeira definición, Carlos. Eu quedome co de tóxico, o sea... Sí, é tóxico, Está ben, eu a competitividade vexo a ben e vexo que sei, pois ahora vas a matar, pero eu non conoso outro grupo así do estilo de Arritmia ahora mesmiño en Jallejo, non o conoso, o sea, chámame Bobo, vale? Eu tampouco. Pero te imagínate Rap en Jallejo, que conoso non máis. Eu vexo ben
que eu que sei, que Rebelión e Son da Rúa, pois miren, oye, mira, Son da Rúa ten tantas views, que o miren pola competitividade. Pero non que o miren en plan, é que se non chego a isto, é que non traballo. Sí, Sabes? sí. Unha cousa para min é a moi competitividade e outra cousa é que che digan é que se non estás en Spotify en top 500 é que este verán non choias. Sí. Por eso- Ou sin ser competitividade, senón para analizar como está o mercado, Claro. sabes? En plan, bueno, pues por aquí móvese a xente que lle mola, vale, pues, Por eso eu vexo igual máis o meu xa non tóxico mola. que tal. Sí que é tóxico, pero eu creo que eu vendo a peña, así que están falando con colegas de TikTok ou Instagram, así creadores de contido, YouTube ou ti mismo en Twitch, verás que ao final é eso, que estás aí porque estás como obrigado, ¿no? Hostia, funcionou o último Reels, ou funcionou non sei que. Sí, a ver, eu podo comentar, por exemplo, que eu emitín eso na pandemia toda e tal, e tiña a miña xente, tiña a miña media e tal, e no verán pasado parei, todo o verán desconecteime completamente porque non ao vosso nivel, pero tamén dixo a cabeza quieto. Sí, está claro, A cousa. porque non pode estar aí. Sí. E pérdelo todo, o sea, tes que Sí, empezar, sí. tes que empezar de cero. Sí, Cero. eso é así. Claro, eu Sí. para min que isto é un hobby, estou aquí e tal, pois a mí empezar de cero, pois a verdade que, home, non É unha presión constante, tío. non me É fixo nada ni un... tal, pero para vos que é eso, que botas 2 anos traballando niso, que queres, Dios. Xa, é que todo depende deso, por desgraza, sabes? O sea, Claro. ao final, si eso non funciona, non hai concertos, e aparte que sabedes como van as redes sociais hoxe en día. O sea, ti sacas unha canción nas redes e como na primeira hora non teña un engagement un pouco forte, se muere. Non ten máis impresións, non volve a... Escondenche. Entón xa tes que recurrir ti a que si pago promocións, que si non sei que. O mellor ti sabes que o material é bo, pero polo momento... Eso sí que é super tóxico, porque faiche creer que ti como creador non és válido, sabes? En plan, isto a xente lle molou. E pensas, A ver, esta xente lle non molou. dubidar, eu teño claro que é o material, solo saber se é bo ou é malo. Non dubido de que o material seña bo ou malo tal, pero sí que tes outro tipo de dúbidas como é porque nós non, é porque este vídeo non, é porque a xente tal, faríamos algo mal, sabes? Raya esta puta cabeza. E realmente é unha movida que é completamente diferente, está ajena a esta conversación, sabes? Vanche por aí o algoritmo diche, tú sí, tú non. Tú non. Sí, tal cual. E despois hai un rollo que somos enfermizos, porque mira, eu se boto a vista atrás ou se penso na inmensa maioría dos meus colegas que teñen bandas, digo, son un puto privilexiado, toquei en casi todos os festivais do país, cando fago un concerto hai xente, cando saco unha canción hai xente, cando tal, e se o vexo desde ese punto de vista, digo, son un puto privilexiado, teño moitísima sorte. Dentro da merda que somos, quero decir, non somos aquí Madonna, sabes? Pero bueno, sí que eu teño moitos colegas que se pegan o curro en sacar un disco, sácano, e non nos coita ninguén, nin o chaman para tocar en ningún lado. Pero a cabeza do músico nunca pensa así, a cabeza do músico di, hostia, pero que esta outra banda ten 17 festivais e nós temos 16, sabes? Claro. Entón, estás nese ciclo enfermizo. Home, podría irme aquí de cínico e decir que non me importa, pero sí que me importa, é que sí. O que crea contido, sexa música, sexa tal, e os pon públicamente, é porque quere números, porque quere que o vexan. Sí, no, Sí, está claro. E o que di o contrario é porque ou ben ten millóns, e xa lle suda a polla, pues Claro. un pouco máis, un pouco menos. Sabes, a mítica, te baneo ya, porque tienes 2 millones. Claro. Pero si tuvieras 5, baneabas polos huevos, sabes? Sí, Entón, claro. Entón, claro, é o rollo ese de que realmente os que somos pequenos, porque ao final somos bandas pequenas, sí, temos a sorte de tal, pero como non nos vai importar, tío? Si saco un videoclip e dentro dunha semana ten 10 visitas, como non me vai importar? Claro. Con todo o curro que hai detrás, sabes? Porque Claro, ti si sabes que, exacto. bueno, a ver, saquei nunha tarde de colegueo de risas, pues valoras, ¿no? O esforzo co que che ven, diste, bueno, é normal. Si metes como eles este curro, pues ti me cago. Sí, mira, di rapaza do demo polo chat, pero os grupos de música son capaces de vivir só deste mundo, entendo que é en gallego. Eu sempre pensei que da música solamente vivían as orquestas. Ha de haber poucos que vivan aquí, gallego, sí. Pois mira, eu creo, bueno, falar por falar, estamos en familia, non? Eu creo que aquí agora mesmo un par de bandas, pode ser. O sea, Bayuca pode ser. Artistas que van así. Sí, Tanxugueira si non viven van vivir, o sea, Sí. porque tal.
Eu penso que despois haberá xente como SES ou así que igual chegando a fin de Sí, mes pero non, o sea, Wadi, tío, Xavi... vos pensade que vimos de 2 anos de pandemia, Claro, claro, claro. E a nos pegou nos unha hostia que nós temos un pufo de pasta para gravar os videoclips posto dos nosos traballos gordo, pero un tío que vive de eso, sabes? O sea, no, vivir cantando en galego. Agora mesmo, por desgraza, moi poucos, moi poucos, moi poucos. Xa. E o tema das orquestas, pois a todos os que somos músicos mil veces nos propuxeron tocar unha orquesta, pero que eu sinceramente a música non a concibo así. Respeto, joder, A mí fixo pero cara así ahora imaginarse aí cantando Escortea e despois cantando el de los ojos negros. pues teño algún colega máis heavy que las hachas e despois vai tocar na orquesta, pero é traballo. Sí, sabes? é o traballo, claro. Pero que eu realmente para vivir así da música prefiro vivir da miña outra afición ou da miña outra profesión que é a informática, sabes? Prefiro estar na miña habitación sentado e tal. Vivamos os frikis, eu tamén sou informático. Aí estás Eu prefiro eso, sabes? Antes que tocar cousas que non me molan ou tocar versións. Respeto as bandas de versións e respeto as orquestas, pero cada quen. Eu necesito expresarme con aí de vivir en xeral, non só en Galicia. Home, de vivir en xeral, sí, o sea, traes números sí, e traes pasta detrás, non hai... Sí, joder, Si non hai números, non hai pasta detrás. Claro que hai peña que vive da música, moitísima peña que vive da música. sí. Pero porcentualmente pues é o mínimo. O sea, claro. Que pode ser un 0,5%. Eu entendina polo gallego, tamén entendín polo gallego porque quería hilar cunha xa das últimas cousas que vos quería comentar, que é, comentástelo antes, creo, Alberto, que estamos nun momento para a música en gallego brutal. Sí. Pero ainda así, é o que dis ti, ainda así nos festivales, ainda así falta. Eu creo que sin ter nin idea de como vai eso por dentro, de se ti falas con outros grupos, de se hai aí, eu que sei, un grupo de WhatsApp de cantantes en gallego. Hostia, está... En serio? Sí, acabo de mandar o vídeo a todos, sí. Que guapo. Independientemente de eso, que fai falta para aproveitar esta... Porque eu creo que se deixamos pasar este momento de boom sin crear algo aí, é que non sei o que, pero algo, tío, porque é que... Mira, eu creo que para empezar a Radio Televisión Pública ten unha responsabilidade enorme en que isto funcione. E se eles mesmos joder, o Xabarín, outra vez, que volvo o Xabarín que foi? O sea, a ver, vamos a falar en plata, sabes? E deixarnos xa de ter nun altar a certas persoas. Eran mellores bandas as bandas dos 90 do Xabarín que estas. De verdade. O sea, Heredeiros eran a puta hostia musicalmente. A min temáticamente, pois, teño miñas dúbidas, non? Pero musicalmente sempre foron unha banda de la hostia, vale? Pero había bandas que tiñan unha puta canción e nada máis. E nada máis. E esa puta canción meteuse en 40.000 recopilatorios e puñase cada día 7 veces en prime time para todos os nenos. Claro. Eso era axudar a música galega. E non me estou metendo con ninguén dos de antes. O que quero decir é que o que hai agora non é peor que o de antes. Ni muitísimo menos, O sea, pero anos luz, O sea, que é o que non hai hoxe? O sea, en prime time, cantas... Porque nós, por exemplo, decías antes, outro día fomos ao Zigzag. Na TVG 2, sí, ás 4 da tarde dun venres, na TVG 2, ali, escondidillo, sabes? Sí. Vas á radio e non vas aí a, por exemplo, cando tiñan o Planeta Furancho, o Bituco de Ruxe. Falaron antes por aí, sí. Tiña o Planeta Furancho, fun varias veces, era ás 12 da noite, na Radio Galega, escondidiño, e en canto se pasou un poquinho do tal, pum, cortaron. Eso é o que hai. Entón, claro, como cojones... O sea, é que é imposible, tío. Internet está moi guai, pero ti en internet estás competindo con bandas de todo o mundo. De todo o mundo. Ti cando sacas unha estrella, estás competindo con bandas de todo o mundo. Entón, se o paso número 1 para casa tal, Radio Televisión Pública, para que carallo pagamos? Sabes? Para que nos poña el combo dominicano. Que sí, hombre, que está moi guai para ir de festa ao combo dominicano, pero joder, levanta un pouco a música feita aquí no idioma de aquí, pero bueno, mentras estean os que están no goberno non van facer eso. Sí, non, está claro. Eso é obvio. É que é unha pena, porque, a ver, eu que conste que a mí mólame moito que nos festivales haga de todos lados, porque, joder, eu creo que... Claro, joder, claro. Sí, teñen que ver bandas de todos lados, claro. Pero eu boto de menos un... Dios, o nombre é moi cutre meu. Eu boto de menos un Galifest. Eu boto de menos
O que se digo, unha esplanada aí con 20.000 Sí. personas é que estea Sería Mallorca, hostia, que estea petaríamos, Cos, que estea Tanxugueiras, que estea... Petaríamos, Gallegos. o sea... Ese máis cercano que hai é o donde vas a ser ti xurado, non? Pero o festival son 4 bandas ao final. Claro, é que Para eso xeralmente unha ou dúas son de fora, Entón, no, pero o que dis ti de coller as 10 mellores bandas galegas e metelas no Monte do Gozo, petas, tío. Ese sería unha petada dura. Petas fijo, que É pasa que- que non hai quen confíe. Mira, vouche Claro. contar xa para que a xente sepa, máis ou menos, Carlos sabe. A nós fai 2 semanas nos chamaron dun festival. Vale. E non che vou dicir cifras, pero ríronse na nosa puta cara, vale? O sea, a min encender a furgoneta valíame máis caro do que nos estaban dicindo. Xa, entendes? Entón, Sí. e nos explicamos, mira, tío, nos levamos 2 técnicos, levamos un guitarra, somos 3 músicos, temos unha axencia que cobra unha porcentaxe, e coño, o que ti me estás ofrecendo non dá nin para pagar os técnicos de son, Claro. sabes? E a resposta foi, xa, pero que teño que traer unha banda de fora porque necesito vender 1000 entradas e teño que guardar os cartos para a banda de fora. Ese é o sistema que temos aquí. Claro. Pues vale, pues si ti o que queres é meter unha banda de fora, non me veñas a min a decir que che vai a tocar palmando pasta. Xa. Porque o primeiro que temos que ter aquí, os grupos de aquí, e non pasa con todos, é ter amor propio e defender o noso, é ter conciencia de clase. E ter conciencia de clase significa non vou perder o puto cu porque vou tocar nun festival para 2000 persoas por 200 pavos. Porque non, porque o meu caché é este. E porque teño que darlle de comer a 7 tíos que veñen comigo. Claro. E se non o queres pagar, non vou. Punto. Que pasa? Que nós non imos, e cando sai o cartel, vai ir outro. E vai ir outro palmando pasta, para que? Para poder poñer en redes sociais que tocan nun festival. Eso Bueno, pasa en todos lados, sí, sí. Pues eso, é claro, eso é unha chámase- gracia. Eso, claro, non solo eso, oxalá me estén escoitando, non solo eso, non nos ofreceron unha puta mierda, nos ofreceron unha puta mierda en B, escrito nun email. Mira, esto en B, vete a tomar por culo, hombre. O sea, se me rompo unha perna tocando, que? Se me rompo unha perna tocando non teño nin alta, nin seguro, nin nada, pero ese é o problema que temos aquí. Xa non podo Que non saltar do se- escenario. Claro, é que Así xa non podo saltar. Depois queredes un bo É que como espectáculo cojones vamos e non me ter deixa de saltar. Como ímos ter un sistema profesional, tío? Si andamos con estas movidas de douche aí unha calderilla en B, vesme aquí. A ver, joder. E además Vamos a que ser curioso, serios. tío, porque a min disme que yo faz a mítico grupo de chavales como cando empecé eu na música e tío, hostia, No, a ver, está claro, a ver. E pois xente non chamamos, que non che Eu toquei chamamos. gratis centos de veces na miña vida, tío. Obviamente, Sabes? pero Pero tens que me saber parece o que ridículo. estás contratando tamén. Claro. A mí o que parece ridículo é que é como si, eu que sei, tío, vas a Xunta Tesla e dille, hostia, tío, vanche pagar o mismo dun Tesla o que O sea, va a Carlos, bicicleta. pero que nos dixemos que non, outro vai dicir que sí. Cando sai o Sí, cartel, tío, que sí, sabemos que obvio. festival é, vámonos a descojonar, vivo. Obviamente, E eso pero- vai a pasar. Eso é un dos puntos principais polos que a música galega non arranca, tío, porque nin se nos considera a nós, nin nos facemos considerar. A culpa tamén é nosa. Hai que dicir que non. Sí, Hai que dicir que non, tío, e non toco nun puto festival, pois non toco nun puto festival, é que me dá igual. Xa farei os meus concertos en salas, xa tocarei para a miña peña, sabes? Claro. Pero a mí non me veñas ti vendendo que non me podes pagar porque es que Sociedade Alcohólica vende máis entradas que tú. No, ya, claro, e Sociedade Alcohólica te cobra 20 veces máis que yo tamén, E sabes? aparte Pero- xa Olerio, que eu estou seguro de que, joder, que non é por tal, pero eu estou seguro que vendedes igual, porque que estamos ahora nun... Home, igual non. Igual Pero non me é refiero, certo. estamos Sociedade ahora nun- Alcohólica- Non, a ver, non con Sociedade Alcohólica, pero me refiero, Xa. que estamos Sí. nun momento no que, joder, que se está valorando moito Sí. o noso. Eu non te digo que vendades como Sociedade Alcohólica, pero que vendedes entrada e que tendes cartel, creo que tendes cartel. Sí, pero bueno, eso eles fan así, eles si cola. Sí, E se non lles colas ti, cola de outro. E ollo, tamén che vou dicir unha cousa, o 80% dos festivais deste país están feitos por asociacións culturais que se portan de puta madre, que se deixan os collóns traballando gratis, Claro. sen ánimo de lucro, e que Sí, se sí. portan con nós que te cagas. O sea, Ainda estou podemos- falando dun caso concreto dunhos bobos, sabes? Xa. Directamente. Porque non vai a parecer que todo é aquí así. O que pasa que ese tipo de cousas, pois se queremos facer un sistema profesional, xa non por nós, por os que veñan, porque nós non imos a conseguir cambiar isto no tempo que nos vai a quedar, que poden ser 10, 15 ou 20 anos. Non. Isto vai ser un traballo moi a longo plazo. E se os que veñen detrás queren profesionalizar isto, os de agora temos que dicir non. Temos que ser serios, tío. É que é así. Competencia desleal hai en todos os putos lados. Sí, porque son os regateos de aquí. Bueno, Bueno, é que eu creo que non toquei na miña puta vida sin regatear o caché. Nunca. O sea, creo que... Bueno, estou mentindo.
estou mentindo. Sí que toquei en algún sitio. Pero o xeral é que cando ti dis o meu caché X, eles xa che din X menos tanto. Menos Pero, IVAs, menos xa está un altas. pouco visto así, pero bueno, si tío acepta así, a ti che cubro os gastos, tío, mira, Carlos sabe, nos cando íbamos dar un bolo, temos que pagar altas, temos que pagar músicos, temos que pagar ya él, temos que pagar técnicos. Entón a nós, os que menos cobran da banda cando facemos un concerto somos Arritmia. Claro. E diríache que nós non cobramos, porque esos poucos cartos que quedan van para cubrir a pasta que acabamos de foder facendo un disco e os videoclips, sabes? Entón, a realidade é que cando Arritmia vai a tocar, cobran todos menos nós. E despois venche un tío e diche, mira, vouche pagar en B 400 euros, que che vou decir así xa, 400 euros, tío, sabes? Con un grupo de 7 persoas traballando un día, pero respeta, tío, que vou a estar unha hora entretendo a 1000 persoas. O sea, a ver, sabes? Claro. É que me estás insultando, entendes? Sí, é que non sei. Esa é a realidade. Eu falo xo sin tapuxos que me suba a polla, que de verdade. Porque ese festival, porque eu toquei nese festival xa. E toquei cando non nos coñecía ni mi madre, sabes? E non penso volver a ese festival. Dame igual que veñan e me ofrezan mañán 4 veces máis do que tal. Mira, mañán collo videoclip estilo peta, non sei que, eu non vou tocar aí. Alberto, si nos dan 30k, bon eu non ten por claro, hostia, hai algo máis importante que os cartos. Sí, no, está claro, que no, que é así, joder. É que está claro. No, hai que respetar un poquinho. Hai que respetar un poquinho, tío. Ofrecendo xa pasta en vez, de primeiras. Eu quero creer que é mítico chaval que está, sabes, de prácticas aí e di, buah, mira, chimpa yo aí e intentou lle ratear de todos e igual non tiña trato, sabes, dicindo, hostia, pues estamos falando, joder, como se llevase? Eu que sei, igual, que dis? Di aquí, o salario de Carlos afunde a Arritmia, que baixar aí, Carlos. Que dixo? E o salario de Carlos afunde a Arritmia. Sí, leos a quiebra, tío, leos a quiebra. Sí, a ver. Pues é unha moi desa, como se vas a Xavi ou a Ses ou que sei, están falando así que con oso grande. Sí. No, ou a de galego e dis, olha, igual, vete pola tortilla. A ver, hostia, pero que mira, a mí se me chaman, xurocho, a mí se me chaman do festival, e me din, como nos ten pasado en algún sitio. Hai maneiras. Oye, levamos 2 anos de poder facer o festival, estamos moi fodidos de pasta, tío, si podedes vir este ano polos gastos, e xa outro ano apañaremos de outra maneira tal. A mí se me veñen en ese plan, nos ímos encantados, tío. Son as formas. Nos ímos incluso palmando pasta, faríamos cos técnicos, faríamos con Carlos e diríamos, mirade, o que hai é isto. Claro. Si vos queredes vir, por eso ímos, e se non, non. Carlos diría que Dembélé bueno, nada. Pues igual Carlos dicía que non e quedaba na casa, sabes? Pero non, pero si che veñen así, joder, sí. Nos non vivimos de esto, non queremos facer cosas máis. Agora, se me ves aquí en plan que non che pago máis porque necesito ganar os cartos para os madrileños, pues toca con os madrileños. Claro, eu creo que sabes que pasa? Que despois mola moito vender nas redes, apoiamos a música galega. Sabes? Porque eso é o que fan. Porque esos cabrones mismos 2 días antes puxeron un post de canto apoyaban a Tanchugueiras. Sabes? Pero claro, que a música galega non se apoia solamente en Facebook, amigos. Ese é un dos motivos tamén que preguntabas antes. Pois é que hai moitos motivos polos que temos un sistema de puta mierda para salir como bandas. Claro. E despois tamén temos que facer autocrítica ás bandas e cando fas merda, e nos fixemos merda. E hai bandas que fan merda, e cando fas merda non sales. Pero hai bandas moi potentes que non saen por este tipo de trapalladas. Sí, no, está claro. Eu creo que as Tanxos axitaron todos, reventaron co avispeiro de pleno. Moveron, non é? Pero aí eu creo que saliu de todo, porque é o que dis ti, o sea, a mí facía moita gracia a xente que eu son nazi do gallego, pero, bueno, en fin, non sei. Eu son nazi do gallego. E aí facía moita gracia esa xente de que, buah, las gallegas. E dixías ti, pero vamos a ver. Es de Coristanco. Na túa vida puxestes nada nas redes en gallego. Nada. Pero ahora como están en Benidorm, las gallegas. Como, sabes? É un pouco o que falábamos antes, en plan, eu creo que o peor enemigo noso somos nós. Sí, e eso que, tío, e eso que temos que estar, todas as bandas de aquí, lle temos que estar moi agradecidos a Tanchugueiras. Sí, no, acaban de facer, claro. O que acaban de facer, tío, é abrirnos unha porta a todo Dios increíble, o sea, para mí son as putas reinas, o sea, non hai outro nome. Que non o vira ou que non o vexa,
Anda, Amigo, mira, vai falando de gallego, gracias Orgullo Gallego, gracias por esa raid, que estuveron antes con Carlos Núñez e con Bayuca, fui o No poden jodas. ver. Sí, foi Carallo. o que poden ver. Hai Despois niveles, ya- hai niveles. E nós aquí, sabes? A xente que ven aí de Bayuca, Carlos Núñez, aquí a vernos a nós, madre. A ver, Que un va, Carlos que va, hai. que Un va. Carlos hai. Eu, Tá ben. para mí sodes todos cracks. Ya, vou quitar o fútbol de aquí. Pero eso, que moitísimas gracias polas raias, espero que fora moi guai o directo. E nós estamos aquí xa cos últimos coletazos criticando un pouquiño eses como se suele decir, os que se apuntan aí á moda. O de, bueno, pois ahora el gallego está de moda, pois viva el gallego. Pero que se apunten, tío, que se apunten. É mellor que se apunten que... Está guai, pero... É mellor que se apunten por moda que non se apunten. Pero entendo o que queres decir, Sí, Claro, eu creo que todas estas movidas van por tendencia, sabes? Agora todo o mundo é moi por moitas cousas e eu creo que a mitad das movidas é todo fachada. Pero bueno, si entran pola fachada e acaban sendo boas personas... Claro. puta madre. A mí o que me dá un pouco A de mí me rabia é puta eso, madre. non? En plan de que, oye, sí, que está moi guai apoderar as tanxos, que o merecen todo, pero eu que sei, ainda que sea o tuit ese, podía lo puñer en gallego, sabes? Eu que sei. Ainda que fora ese, sabes? Ainda que fora ese, dos 2000 que puxestes no último mes, e caen moitos casos. Eu sigo moita peña nas redes e teño moitos casos deses. Joder, ainda que sea ese, sabes? Que ao final é puñer grandes rapazas. Son dúas palabras. Pero non é superior a nós, é superior a nós. É superior. Eu creo que vai intrínsecamente á cultura de Galicia, sabes? O que falábamos antes de xente que vai enviar un festival cando outras bandas renunciaron a ir. Claro. Por pese a rirse delas, pues, a mí te me pasado de jaitero, sabes? No, eu non che fajo unha alborada explotado por, eu que sei, xa pedías por jaitero 40 pavos, tío, que estabas todo o puto día tocando explotado ali. E viña che outra e dixía, tipo, se non vais tirar outro. E foi, che vai vir. Efectivamente, che iba, chovendo, iba che igual. Pero bueno, mentre non nos sonamos como colectivo, Quen ten que poñer o teu caché eres ti, non ten que poñer o que te contrata. O que ten que preguntar é el, se non lle interesa que non te contrate. O que non poden vir dicindo, joder, é que ti non vas a comprar un coche de 20.000 pavos a decirlle, oye, mira, que che dou 3.000. Claro. Que che vai dicir o do concesionario? Claro. Vete a tomar polo cu. Pois é que ten que ser así. Entón, claro, sí, vale, somos os galleguiños que cantamos en gallego e somos de aquí e tal, pero tamén comemos, Tamén comemos e facemos música. Despois, cando sacamos unha canción, a xente escoita e ven os concertos. Entón, paga como tes que pagar. Se Música non tocamos. É moi boa música, porque eu digo que, joder, eu teño estado aquí horas e horas e horas e non o 100%, pero poñendo 80% de música en gallego algunha noite. Hai moito nivel, tío. Hai moito nivel, o sea, home, sí, algunha das cancións que poño xa é bella, eu que sei, pois Nao xa ten, joder, xa ten cancións vellas. Nao é un grupo contemporáneo, joder. Nao estaban vivos hai 3 anos, quero dicir, e Nao van volver. E Nao van volver, vamos, teño clarísimo que van volver. Coñecendo a Jasper, eu creo que van volver. Non é información, é opinión. Xa. Spoiler. No. Falouse no grupo de cantantes. Falouse no grupo de cantantes gallegos, sabe todo Alberto. No, eu é a impresión que teño. Creo que tanto a Jasper, polo menos, un tío que lle mola mogollón tocar e que se non volven todos, volverán de alguma maneira. Mira, E espero, como fan, espero que sí. Mira, dime o rollo galego. Hoxe falamos sobre dignificar aos artistas galegos, non poñelos de recheo nas faragullas dos cartos. Pagarlles 4 duros para gastar todos nos de fora. Menos tocar ás 7 da tarde e máis ás 10:30. Xa. Efectivamente, estamos falando literalmente de eso, dunha anécdota persoal con eso, sí, básicamente. Pero que o que falábamos, por si non estabas antes, era eso literalmente, que os propios festivais, non todos, joder, a maioría non, pero hai festivais que os grupos galegos lles van con eso, directamente. Sí, bueno. É que é unha pena, pero sí. Por eso, sí, que a mí, eu xa sei que é unha idea moi do mundo de Yupi e tal, pero é que é un festival, pero ao bravo, un Galifest, eu creo que eso petaría. Mira, eu creo que é unha movida esa, é unha movida que de borrachera temos falado en tantos camerinos de festival tantas veces, pero tantas veces, falando de hostia, e si unha vez imos nós sós, sabes, en todos estos de fora, con todo, sabes, que de puta madre que veñan los chicos del maíz, pero claro, que eu non digo que eu non digo que ¿qué pasaría si un día
pois un festival o fan Tanxugueiras, Terbutalina, Son da Rúa, Rebelión do Inframundo, Boyanca Costova, que pasaría? Que lo revientan, e que non teño nin a menor dúbida. Fai eso en Santiago, a ver que pasa. Eu fui Está falando xusto disso ahora. en Pontevedra estaba fai pouco, aínda estábamos con restriccións, e, bueno, era encerrado, non eran aberto, entón, a ver, eran un aforo limitado. Estaba Son da Rúa, estaba Boyanca, O que fostes ver aí atrás, non? Sí, Son da Rúa, Boyanca e, me cago en tal, que me olvidei. Terbutalina. Sí, creo que sí. Non me Creo que acordo, sí. pode ser No, Terbutalina. pode ser, soname ese cartaz, pero non Ese estou tres. seguro. Bueno, xa está, e con eso tes un festón. A ver, era encerrado, é daqui da Ría, perdón, era daqui da Ría. Joder, Bueno, pues mira, vai pues festa. mira. Era cerrado, era un aforo moi limitado, non home, o Son da Rúa era o primeiro que abría, como era toda a merda esta da pandemia, ti non podías quedar antes. Sí, non podes moverte nin nada. Tiñas que ir, abrían as portas, entraban, entonces estaba todo dividido, non? A parte fixeron para min fixeron moi mal porque era un pabellón moi grande, e da mitad pa dereita puxeron os bares e todo o rollo, e da mitad pa esquerda o escenario. Entón, claro, ti según entrabas seco, entrabas tal, quedabas na taberna vendo yunga para ir para lá. Entón, as primeiras de Son da Rúa sí que estaba un poquinho máis tal. Pero despois é que estaba a topísimo. E ti dixes ti, pero que joder, é que vende, é que isto vende. É que é verdade, claro que Isto vende. vende. E ao mellor hai que invertir as porcentaxes, sabes? Ao mellor en vez de ter dúas bandas galegas para poder poñer en Facebook que apoias a música galega ou para que che den a subvención de turno, porque eso tamén funciona. Claro. Porque eu teño tocado en un festival e virme co cartel da Xunta así poñerme encima diante porque eu sei que están cobrando porque eu estou tocando ali. O sea, eso pasa, porque a Xunta ten aí unhas movidas de me metes el 10%, sabes? Con sus grandes porcentajes e poñeche ali un cartel de Galicia Caridade a medio bolo das unha patada e tíralo fora, porque sabes que realmente o que están facendo é usarte para cubrir un cupo. Sí. E a min eso personalmente toca máis narices. Porque o cupo é do 10%. Realmente non se pode facer un festival quen faga un festival privado, xa, que faga o que queira, son os seus cartos. Sí, non, claro. A ver. Realmente non se pode facer un festival con un 60-70% de bandas galegas e un 30% un par de bandas tochas de fora, así que se pode. Aí. Hubo festivais así, e funcionaron. Claro, que pasa que, bueno, ao final tamén sei que poñer ao lado do organizador, que eu vivín en colegas viven esa parte, é moi fodido. A presión, o vender entradas, todo o que hai encima, é fodido. Chegar a ese tal, é quitarnos o medo, tío. É quitarnos o medo claro, pero darnos conta. Eu tamén quero deixar claro que o que me refiero non é que a partir de mañán todos os festivales que haban en Galicia teñan que ter un 80... No, en plan, tío, proba, fai un, fai dous, proba. Eu estou seguro de que iso vende, tío. Sí, mira, eso ten ocorrido cando algún festival ten pasado que ao mellor ten un ano moi malo, vale? Ao mellor o ano seguinte, a min tenme pasado, chamanche e din, oye, este ano solamente vou meter bandas galegas, igual unha de fora, a ver se me podedes vir un pouco máis baratos para recuperar para o ano que ven. E normalmente, como é xente que che tratou moi guai outros anos ou que sexa, vas porque dis, pois o que falamos antes, tío, pois se palmamos pasta ou tal neste, pois, bueno, ao mellor nos compensou en outro momento, tal. E funcionan, tío. O sea, eu lembrome de algún festival que non quero dicir nombres, pero eu lembrome de algún festival prácticamente íntegro de bandas galegas, nunha época bastante gorda, onde Ruxe vendía un mogollón, onde estaban daqui de arriba moi fortes, onde estaba Terbutalina moi forte, Familia Camaño, e petaron, festival como calquera ano, 4.000 persoas, claro. Petaron. Eu por eso digo que a min dame moita pena que eu son moi cenizo, eu sempre penso que vai todo mal. E a min dame moita pena que co boom que hai agora, das Tanxos, de Baiuca, de Guadí, co boom que temos da música gallega, que se xuntou co que espero que sea por fin ao final desta mierda do COVID e todo o rollo, a xente está ansiosa de festa, que ser unha reventada. hai un boom de música gallega e que eu non sei dicir un tempo mellor que este para que pase eso, sabes? Porque é como se estuveran alineando os astros que dixíamos antes. O sea, estamos todos deseando ese festival de verán de mallar a tope
e estamos Sí. todos ca música Hai que- galega para arriba. É que además Uf. terías nese festival podrías empezar ás 10 da mañán e acabar ás 7 da mañán e ainda sobreviven grupos en Galicia para seguir chamando. Sí, E sí, sí. ter varios grupos en varios horarios para varios públicos, sabes? Para todo, que sei, para ir cos abuelos, para que non se cansen ás 7 da mañán pegando povos, obviamente. Pero Sí, terías sí, sí. todo o puto día. E ainda habería xente que habería xente non, quedaría xente fora, obviamente, porque hai moitas Sí, é bandas. que agora mesmo é un momento que hai seis, Por sete eso, bandas por eso. sete bandas que chenchen Capitol aquí, sabes? Eso non pasaba fai 10, 15 anos, Non era tan sinxelo. Por Pero eso, bueno, a min dame a pena ver. que se pere. Ojalá, porque si eu dentro do que son cenizo, pois a ver, tampouco son parvo. Eu vexo que eso, pois, oye, o que diste non, Bayuca vai por aí, a Bayuca fai un concerto en Santiago e ten que poñer 3 días seguidos porque Sí, está a outro nivel, el xa traspasou fronteiras, está a outro traspasou nivel. fronteras. Un rollo increíble. Tanxos igual, a ver, SES tamén, a ver, non é ese nivel, pero SES... Sí, a ver, estamos falando de xente xa Sí, xente Eu a un creo nivel que- top. claro, eu creo que- Se un festival galego non considera a Bayuca, a SES ou a Tanxugueiras élite como cualquier grupo de Madrid, é que se están equivocando. Claro, Porque agora Sí, mesmo están se equivocando moitísimo. Eu que creo agora, que que agora mesmo, tío, que posa Tanxugueiras a abrir un festival. Tío, cabeza de cartel. Claro. De calquer festival que se faga aquí, cabeza Claro. de cartel. Ten que serlo. Eu espero que o sexan, porque solo jodería, ¿no? Claro. Que entonces... Eu apaga, espero vamos. tamén que eso, pois, que anime, non? Que dis ti, joder, pois, se as Tanxos poden ser cabeza de cartel, se Bayuca pode ser cabeza de cartel, pois vamos meter un par de las máis. É o que espero. Me pregunta Canalla pola banda da Loba. A banda da Loba a banda da Loba é Xiana que a produtora coa que estamos agora acaban de sacar un videoclip moi chulo, fai nada. E a banda da Loba está, joder, o ano pasado tocaron, pero fartáronse a tocar, estaban en todos os lados, tío. E aparte que a banda da Loba, a parte boa que teñen é que penso que acumulan un público de moito rango de idade, sabes? Acumulan dende peña cativa a xente máis maior e tal. Joder, é un estilo que eu non controlo moito, sabes? Pero joder, están aí unha banda importante, claro. É unha banda moi importante do país. Claro, é que ao final é eso, poñémonos a falar e podemos estar aquí, bueno, podemos empezar a sacar... É o que falábamos, é dicir... Podríamos facer un programa por banda, xa cho Sí, digo. sí, tal cual. É así. É así. E ojalá, tío, ojalá... Eu teño moita gana deso, dun... Que a ver, eu vou aos outros, eu non me vou aquí esconder de nada, non che vou aquí facer... Eu son do camiño, vou, chimpo, emborracho-me, e caio pola costa que ela vai... Sí, a ver, obviamente. Unha cousa non quita outra. Pero, joder, a verdade é que dá moita gana eso de... A ver se algún día ocorre. O que pasa que con cartos públicos, habendo quen hai, Xa. vai estar complicado. Bueno, Pero tío, bueno. Mira que agora estánse matando os de Madrid do PP, ao mellor levan a frijolito. Hostia, tío, que o leven ali e que o... Non marcha. Sabes a movida? Que va a marcha este ven outro, Esto, aquí o PP de Galicia, chaval, Non iso a é unha mesma. máquina de... O reinado nunca acabará. Hostia, tío. Eu O penso que rei- sigue o rei gobernando non- Fraga aí na sombra, sabes? O rei non pode abandonar o seu trono. A ver se pouquiña pouco, joder, a ver se pouquiña pouco imos aí para adiante. Sí, cando estaba Fraga vivo decíamos hai que ir morrendo, morreu e o te, sabes? Da igual, sigue vivo, cabrón. A ver se podemos tirar. Sí, mira, saliu o disco xa, xente, xa tendes o disco aí. Hostia. Ás 12:05 minutos, xa saliu o disco. Sí. A darle Un aplauso aí, lume, Char. a Ya darle me queda lume. bien, joder. Bueno, Para esta peña ahí. de ritmo. Brindade todos por ese discazo, entrade Hostia, todos. pues aquí está, sí señor. Hostia, pregunta, pensades estar no Culturgal deste ano? Don Alberto. Pois esa é boa, esa é boa, porque temos un porrón de merchandising novo e de, bueno, co disco, temos está camisetas, está temos guapísimo. mochilas, Eso temos despois pásame info porque eu quero pillar aí algo para darlle a esta xente. danos tempo para montar unha tenda que eso me vai tocar a min e tal, pero Que sí, putada pero de ser Pois informático, járdame algo loco, que quero collerse algo para esta xente. pero para esa xente poñémolo nos, joder. Sortea aí se queres un disco e unha camiseta ou que queiras cando a ti che peta, avísasme, enviamos, sen problema. Vamos, ya. Bravo. Bueno, Don Alberto de Rimi. Asma dirección do que gane, enviamos. Xa teño que mandar a semana que ven igual 50 ou 60 paquetes, o sea que xa un máis. Un más.
Pois Pois tamén. moitísimas problema. gracias, de verdad, moitísimas gracias. Chat, un aplauso. Un aplauso. Teño aplauso, teño Sempre aplauso. digo que se dicir chat, aplauso, aquí empezan a meter palmiñas, sabes, en plan, aplaudindo. Ai, me puxeron palomas. Ai, non me están aplaudindo, Son aplausos, non palomas. Deixa o Pepe, deixa os Que paxaros, deixa. boa. Sí, señor, sí, señor. É eso, xente, que eu vou ir aquí dando a tabarra cas cancións, non hai directo no que poña música que non caia unha, iso se cho digo, vai seguir así. E nada, simplemente por cerrar, porque xa, eu que sei, pasa das 12 tamén vos tendes vida. Eu teño unha alegría que flipas, sabes? Eu tampouco te crees que... Eu só non ia querer repetir, eu encantadísimo, espero que cando estuveras a gusto, que pasades Sí. guai. Encantado. Vos vindes aquí a presentar un disco, soltastes aí unhas exclusivas. Entonces eu quero cerrar tamén con unha exclusiva de música en gallego. Non é tan exclusiva, pero é exclusiva porque ahora sei o día. Arritmia acaba de sacar disco, hoxe, ás 12, e o día 11 de marzo, outro artista gallego, que é Hugo Gueceta, saca disco. E aquí estará, ese día 11, Puta madre. Aplauso, non sabía eso, Chat, presentando aplauso. o seu disco, según el me dixo, a non ser que lle dé un vaído, que daqui a 11 de marzo poden Hostia. pasar moitas cousas, Que pero confianza, en principio está cerrado. A mí me parece unha moi boa noticia porque ao final é xente gallega facendo música en gallego, tío, que eu creo que fai moitísima falta. Porque Sí, señor. o que fixeron as tanxos de nenos en colegios bailando Claro. a muiñeira, pois espero que Exacto. faga a Arritmia con adolescentes gallegos facendo canto gutural, e alguén cun cartón imitando a Carlos e ca guitarra, eu que sei. Parecen tonterías, pero Non son ao final é o que tonterías. falamos, son referentes. Fliparías o que funciona. A min o ano anterior chamaron polo tema de YouTube para moitas entrevistas en coles e había moitos profes que facían como traballos de psicomotricidade e tal, con bandas gallegas, e a mí facía unha puta ilusión ver a Claro xente que sí, cantando joder. algo en arte, nenos de 6 anos dicindo, Dios, tío, é increíble, pues estamos pesos, sabes? Eu estou na música para eso, e eles, Claro. a mí axudarme cando era neno, hostia, estamos rendendo como se fuera de uns vellos, A mí axudarme cando fui un chaval e joder, ojalá seguir creando máis escola para que veña xente Sí, tío, e siga sí. pegando povos e cantando cancións melosas, románticas en gallego. Pues esto é unha música polos Cuba Libres, que den polo cos nenos. Hala, buenas noches, chavales. Xente, Alberto, Carlos, moitísimas placer, tío. gracias, de verdad. Espero que estedes ben. Calquera día, para calquera cousa, aquí me tendes. Quédome con ese sorteito que farei, pois, non sei, mañá Está feito. E aviso, chavales. Un Veña. becazo enorme, chavales. Moitísima Veña. sorte. Chao, Abrillo. chao, Miguel. Gracias. Bueno, pois hasta aquí esta pedazo de entrevista. Pasei no genial, tío, o sea, encantoume. Non sei a vos, non sei. Que pasou, Comienza. Fer? Que pasou? Viviendas de calidad. Copinsa. Agradecer Construimos para ti. a... Copinsa, benditas seas, Copinsa. Hostia, moitísimo ánimo, Fer. Moitísimo ánimo, tío. Moitísimo ánimo. Agradecer a Patrifulca, a Constan, a Samoavante. Agradecer un montón eses follows. Xa sabedes que cando fago entrevistas, pois teño desativado porque quero que se escuite ao invitado, quero que sea o que se escuite de primeiro. Fer, moitísimo ánimo, verdad? Moito ánimo, tío. Eso, espero que vos molara. A ver, a min fíxome moitísima ilusión polo que comentaba cando empezou o directo. É un grupo que conocín aquí con vos, o sea, conocino aquí, escuiteino aquí, fíxenme fan aquí, e a que ahora veñan aquí a presentar o disco, a min fíxome unha ilusión tremenda, de verdad. Pode parecer unha tontería, pode ser que o digo por quedar guai, pero de verdad que me fixo moitísima ilusión. Eso, que recordar o que acabo de confirmar, o día 11 de marzo
Hugo Guezeta estrena disco e estará aquí o día 11 con nós, con todos vós, para falar dese disquiño novo e iremos dándolle bolo polas redes, vale? E eso, estade atentos non contaba con este sorteo, verdad? O sea, non é nada que estuvera pactado nin nada, así que estade atentos ás miñas redes e ao meu Discord, porfa, porque vou poñer en breve cando lle dou ao sorteo do disco e a camiseta, vale? Sorteamos o disco e a camiseta que nos ofrece Alberto e intentarei facelo o antes posible, a poder ser mañán, pero bueno, estade atentos ás miñas redes que vou poñer en Twitter, vale? Por aí no Twitter, espero que mañán. Gracias a vos, Orgullo, moitísimas gracias por Rai, moitísimas gracias polo labor que facedes, meus, que facedes unha labor impresionante. Eu aporto o meu pequeno granito de arena co que podo, espero poder confirmar outro artista gallego que non é tan conocido, pero que me fai moita ilusión tamén, que tamén quero que veña por aquí presentar as súas cancionciñas. E nada, que nos vamos dar aí, que non me enrollo máis, que de verdad, que vos quero un montonazo, agradecemos un montón o apoio todo, espero que vos molara, por favor, dadelle moito amor a Arritmia. Aquí tendes a última canción, entrade no seu YouTube, entrade en Spotify, entrade en todos lados, mereceno a tope, a min pareceme un discazo tremendo, e creo que se merecen todo o que lles pase, de verdad. Temos a Mosiño e a Moito Ollo en directo, a quen vos apetece ver? Mosiño ou Moito Ollo? E Moito Ollo está co GTA, Mosiño está co Greek Memories. Con quen imos? Decidide vos. Deixo vos a vosa elección. Moito Ollo? Pois Moito Ollo. Pois con Moito Ollo nos vamos. Eso, mañán vou facer directo seguro. O que non sei é se farei o sorteito xa, pero é moi probable que sí, así que mañán ás 10, 9:30, 10, aquí estaremos facendo algo, non sei o que, reaccionando a cousas ou facendo algo e sorteando o disco e a cami de Arritmia. Espero veros todos aquí, espero que o pasaredes moi ben, que o disfrutaredes, ao final o que fago todo é para vos, así que calquera sugerencia ou comentario máis que benvido. Eso, dadlle moito amor a Moito Ollo, que teñades un moi bo viernes. Fer, moitísimo ánimo, tío, de verdad. Un abrazo enorme, vale? Un biquiño. Chao, chao.